Moi bons días a todos. Vamos a dar comenzo ao pleno. Silencio, por favor. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario do mes de marzo. O punto 1 é a aprobación se procede da acta número 3 do ano 24 da sesión celebrada o 23 de febreiro de 2024. Hai algunha aclaración ou alegación? Non. Entón, votamos. Votos emitidos 21, a favor 21, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2. Dar conta dos decretos da alcaldía. Señor secretario, ten a palabra. Espera. Espera, César, espera que non me vai aquí o chino. Ten a palabra, César. O señor alcalde dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria ata este martes. En total, do decreto número 125 ata o decreto final de todo, que é o número 201. Teñen copia e quedan enterados. Moitas gracias, señor secretario. Imos co punto 3, suplemento de crédito número 1. Douche ti a palabra ou? Avelino, tens a palabra. Espera, a ver, que isto non acaba de ir. Sí, Avelino. Bos días a todos. Nada, este é un expediente de suplemento de crédito co que se falla con cargo a partidas que quedaron, bueno, que se van a quedar sin destino, pois modifícanse esa cuantía de 15.321,48 euros para facer fronte a unha subvención da Dirección Xeral Galega do AGADER para facer a pista que vai da mellora de camiños de acceso a municipios das parcelarias, que é unha pista na parroquia unha pista de Santiso, e que se vai a levar a cabo para dotar de crédito a parte municipal. Moi ben. Alguna intervención? Votamos. Votos emitidos 21, sí 18, abstencións 3 do Partido Socialista. Punto 4, expediente de recoñecemento extraoficial de crédito. Algúna aclaración? O punto 4. Aí tens intervención? Non. Ten intervención Avelino? Avelino ten a palabra. Bos días de novo. Nada, este expediente é o expediente de recoñecemento xudicial de crédito, onde veñen as facturas da luz, como veñen noutros plenos, por un importe de 135.000 euros. Por outro lado, tamén veñen dúas facturas de outros servicios de 5.142 euros, e logo tamén hai unha certificación final correspondente a unha obra que é de melloras de camiños rurais nos termos municipais de Lalín por importe de 104.589 euros, que se traen aquí a pleno para poder aprobar e facer pago dos servicios prestados ou executados neste caso. Gracias, Avelino. Intervencións? Ti intervés, Alba? Ten a palabra. Ten a palabra, Paco. 100.000 euros de luz, hombre. No, é protección geriátrica. Claro, hombre, pódeme volver a... Pero temos 3 minutos nós nesto, por qué? Porque ahora tiñamos 3, pero se quedes poñemos máis. Non, temos 5, temos nas mocións. As mocións son 5 e 3. Claro, e aquí deulle 5 a Avelino e nós temos os mesmos. A meu marquei 5 por poñerlle algo.
Pero para quero falar 5 minutos, fale, veña, que marda. Vale. Acabe antes. Bo día. Bueno, primeiro a información de Avelino é completamente falsa. Non hai 100.000 euros en luz. Eu creo que nin leu o expediente. Como? Non, é que non, nin liches o expediente. Explico xo agora. Bueno, xa é terrible, non? Ver como empezamos un pleno cun recoñecemento extrajudicial que na práctica é unha completa ilegalidade, unha máis das que vostedes nos teñen acostumbrados, onde desde logo o desglose estamos falando ni máis de menos de máis de 245.000 euros que vostedes teñen que traer hoxe aquí con reparo de intervención porque gastaron dun xeito totalmente irregular esta cantidade de cartos. Estamos falando que vostedes gañaron, como nós temos denunciado como utilizaron os cartos públicos nas eleccións municipais para o seu beneficio en melloras de camiños, casi 105.000 euros sin proxectos, sin cuantía, sin orzamento, sin desde logo licitalo, nin igualdade, obviamente, nin oportunidade, nin transparencia. Como Feiradeza sigue sendo un burato que nunca remata de pagarse. Estamos falando da edición do pasado ano, vai facer casi un ano e aparecen dúas facturas de Feiradeza, unha de casi 4.000 euros e outra de casi 3.000 euros. Insisto, aquí en todos os plenos sigan aparecendo facturas de Feiradeza, exactamente igual, sin ningún tipo de cuantía. Si nos vamos ao tema do SA, fundamentalmente, vemos como hai dúas facturas, unha de 12.400 e outra de 120.198 euros, que obviamente tamén ten que vir por recoñecemento extrajudicial, porque vostedes siguen sin sacar a licitación un servizo tan importante que desde logo está sin facer. E depois tamén hasta en Feiradeza vemos outra factura maiores que é de servicio de instalación material varios de 1.149 euros. En definitiva, máis de 245.000 euros que supoñen unha ilegalidade clarísima, e onde informe de intervención, non o di o BNG, o informe da interventora di o seguinte: os gastos obxectos do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito corresponden a facturas que non contan con procedementos axeitados para a súa contratación. O reparo susténtase a sí mesmo na insuficiencia de crédito no momento da realización do gasto. En consecuencia, formúlase reparo ao tratarse dun suposto da ausencia de trámites esenciais e insuficiencia de medios. Continúa dicindo, no caso das facturas que se presentan a reparo que non son estruturais e que non poden responder a gastos puntuais, debe sinalarse, ademais do xa indicado, que dende a intervención se descoñecen as condicións concretas na que se prestan os servizos. En protección xeriátrica, no que o SAF di, a tramitación destes gastos polo procedimento de contratos menores supón un fraccionamento, ni máis ni menos, do obxecto contractual, motivo polo que se formula reparo e se advirte na necesidade de que se corrisa a situación. Tamén di textualmente, non garante a aplicación dos principios informadores de contratación administrativa, que obviamente son concurrencia, publicidade e igualdade. Estamos falando que, desde logo, vostedes están facendo un uso dos cartos públicos totalmente opaco, arbitrario e, desde logo, para os seus. E a conclusión do informe da interventora di así tamén: procede emitir nota de reparo por non seguir o procedimento de recoñecemento do Brigas, baseándose na omisión de requisitos ou trámites esenciais e na insuficiencia de medios. En definitiva, vostedes o que están facendo é un uso perverso dos cartos públicos. Estános gastando como se foran de vostedes en beneficio de vostedes. Se están saltando todas as regras de transparencia e todas as regras de concurrencia e de igualdade. E, polo tanto, estamos vindo pleno tras pleno e a paciencia, xa yo levo dicindo varias veces, vai chegar un momento que se esgote, porque na práctica o que están cometendo é unha ilegalidade.
Moitas gracias. Turno para o PSOE. Ti, Alba. Alba ten a palabra. Ben, bo día antes de nada a todos e a todas. Estamos diante dun novo capítulo de facturas reparadas que veñen hoxe a pleno. O certo é que Abelino non dixo a que correspondían algunhas delas e as que dixo, pois como xa dixo Paco, pois non o dixo de xeito correcto. E para que a xente que nos ve sepa de que vai este punto, pois imos explicar un pouquiño. Neste caso son máis de 200.000 euros que veñen reparados por non pasar polas exixencias que marca a legalidade. E, como sempre, non o dicimos nós, senón que o di a interventora no seu informe. Pois ben, por unha banda veñen 104.000 euros de reparacións de camiños rural e por outra 135.000 euros que corresponden aos pagos de servizo de axuda no fogar e a outras facturas. Do servizo de axuda no fogar sabemos que están sen contrato, no que a intervención sinala que estas facturas por este concepto, como ben sabemos, son de tracto sucesivo. Polo tanto, pagar como se dun contrato menor se tratara é irregular. E alerta, ademais, nese informe que non consta, como xa sabemos, a existencia do procedimento de licitación polo que chegan aquí reparadas. Pero tamén vemos neste punto da orde do día como seguen unha vez máis, como xa se dixo, chegando facturas de feiradeza do ano 2023, case un ano despois. Non dirán que estas facturas que corresponden ao transporte de animais, que corresponden ao montaxe do evento, non eran previsibles. En total, de feiradeza no capítulo de hoxe, veñen 8.000 euros. E no caso das facturas deste expediente, pois máis do mesmo. Chegan a pleno para levantar o reparo porque non seguiron o procedimento. Neste caso, no caso, por exemplo, do arranxo dos camiños, xeraron o gasto sen ter crédito suficiente para elo. E supoño que dirán vostedes que isto, o que nos teñen acostumados mes tras mes, é unha mostra da boa xestión en materia económica da que presumen de xeito habitual. E remato. Gracias, Alba. Turno para Teresa, non? Teresa, ten a palabra. Bueno, bos días a todos e a todas. A verdade é que Abelino non tuvo unha intervención nada afortunada, porque basicamente véndenos que ten 135.559 euros en facturas reparadas da luz e dentro desa relación que é a número 25 de reparos no que levamos de ano, só hai de consumo de enerxía eléctrica 19,16 euros. Co cal, creo que foi unha forma de salir deste punto. Nesa relación sí que veñen facturas de feiradeza reparadas, sí que ven os pagos que se corresponden co contrato de servicio de axuda de libre concorrencia, que, como decía a interventora, e xa se dixo desde a bancada tamén da oposición, que hai un fraccionamento de contrato, que a gravedade que iso conleva, que non siquiera se molestan en informarnos de como está ese trámite contratual para sacar o novo contrato, é dicir, é algo que descoñecemos. Non veñen aquí a dar explicacións nin a decir, pois ven isto porque temos o contrato parado aquí ou está iniciado ou temos os pregos ou topámonos con esta dificultade. É dicir, non xustifican nin por que as facturas veñen reparadas, que para min é gravísimo. Vemos como na relación 27 de facturas reparadas volven a vir facturas de feiradeza. E despois temos na relación 28 o dos camiños, que é un gasto que se acometeu o ano anterior, non tiña crédito, non sigue o procedimento e vense pagando agora. Isto é penoso porque é un trámite que tedes e que facedes de xeito reiterado, porque se vemos os informes da Xunta de Goberno de a señora interventora, ven dicindo exactamente o mismo. Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno, que acometedes e facedes as cousas sin respetar o procedimento de contratación e sin ter cartos nas partidas. E discrepo de que gastan os cartos como se foran vosos. Non, se foran vosos actuaríades con outra responsabilidade. Aquí non estades mostrando ningunha responsabilidade, máis ben todo o contrario, porque gastades sin ter e gastades sin ter un procedimento, co cal notase que non facedes xestión dos cartos públicos. Entonces, eso é o que dá pena, porque gastades sin ton nin son. Grazas. Gracias. Pedir disculpas que quen tiña que intervir neste punto era Maripaz e della a palabra a Abelino. Paz ten a palabra.
No, por un non había... No, non había estudiado porque non lle tocaba a él. Paz, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todos. A verdade é que escoitar e criticar é fácil, pero chegar ao fondo da cuestión non é tan fácil. Vostedes acusan ao compañeiro e noso portavoz de que non explicou debidamente o punto primeiro, o apartado primeiro deste punto, pero vostedes erran no mesmo. Vostedes tamén, como oposición, tamén teñen o deber e a obriga de estudiar os asuntos que veñen a pleno. E digo isto por varias razóns. Mire, o primeiro punto, efectivamente, ven como no pleno anterior, facturas de consumos eléctricos e o do contrato relativo ao servicio do SAF, protección geriátrica, pero ven tanto de libre concurrencia como de dependencia. Xa se explicou no anterior pleno, consideramos, e así o meu compañeiro o estimou, que xa era a mesma explicación que se había dado no pleno anterior, e supoñemos que nas súas memorias ten que estar a razón. Con protección geriátrica rescindeuse de mutuo acordo entre a empresa e o Concello, pois ese contrato. Sí, señora Varela, sí que estás neste momento traballando en contratación nesta licitación e consta, e deberíalles constar, porque xa se trasladou na mesa que se celebrou a última do SAF. Si se está traballando, en breve estará. E se vostedes revisan os orzamentos xa vixentes para este exercicio do Concello de Lalín, ven que xa está a consignación. Iso é que hai interés en sacar ese contrato. Co que respecta ás facturas de Feiradeza, nesa cuantía, efectivamente, temos dúas facturas que se tramitáronse no seu momento do evento. Por un problema cos provedores dos epígrafes das facturas non se puderon pagar cando correspondía e por esa razón veñen aquí. E o que máis me extraña que non entraran ao fondo do expediente pois é o terceiro apartado deste punto, que fai referencia á obra de melloras de camiños rurais do termo municipal. O Concello sí que fixo, e máis evidente é que fixo os trámites desta obra. Fixo con total transparencia, fixo en igualdade de oportunidades para que calquer empresa se pudera presentar, pero mire, o que vostedes critican, lean, invítolles a que lean, como fixo o señor Paco Vilariño, que transcribeu verbalmente o informe da nosa interventora, que o lean, porque isto non é a obra, o que traemos aquí, este importe, correspóndese ca certificación última e a liquidación. Vostedes deben saber perfectamente que a liquidación se presenta ao final da obra. Este importe correspóndese con eso. E, mire, isto da transparencia, de igualdade de oportunidades, non yo digo eu como concelleira de Facenda, senón que lles invito a ler unha nota de prensa que, ademais, foi elaborada por un medio, como é a Voz de Galicia, que saiu publicado o domingo 27 de marzo, donde dice que Contas alerta da deficiencia, o día 17 de marzo, donde Contas alerta de deficiencias en contratos feitos durante a pandemia e que detectou moitas irregularidades en todos os concellos, a excepción de Lalín e Dozón. Saquen conclusións e nos sigan criticando o que consideren criticable. E, por último, remato dicindo que este goberno traballa con total responsabilidade porque, ante unha oportunidade que a Diputación neste momento ten a responsabilidade e a gran ansia de que os concellos da provincia pois traballen con total normalidade, este concello presentouse ao amparo da convocatoria do Plan Mais Provincia pois precisamente dous destes conceptos que veñen aquí, como é as facturas de Feiradeza e como é o expediente da mellora de camiños rurais do termo municipal. Por eso se vai a tramitar, se vai a pagar e o presentaremos na Diputación o máis axiña posible para ter ese reembolso na Tesorería Municipal o antes posible. Moi ben. Moitas gracias, Paz. Turno para Paco Vilariño. Ben, eu en todo caso non vou facer máis importancia do que dixo Avelino. A mí non me dou en prendas dicir que Avelino me guste ou non o que diga estuda os temas e, polo tanto, esta metedura de pata
pois obviamente xa justifican vostedes que nin entre vostedes se coordinan para o propio pleno. Pero, efectivamente, isto non é un recoñecemento máis, que se podan amparar no tema da luz. Estamos falando que de luz dicían vostedes 135.000 euros, cando en realidade só vai 19 euros con 16 céntimos, senón que, desde logo, pois isto se ampara nunha completa ilegalidade, porque non cumpre os principios básicos que lle digo de concurrencia, de publicidade e de igualdade. Cousa que vostedes, e por eso quero puntualizar, digo que vostedes utilizan os cartos como se foran de vostedes. E cando me refiro a isto, me refiro como se foran do Partido Popular, porque o que os gastan é, desde logo, en beneficio. Tamén vostede, claro, a Avelino resulta que non lle correspondía e non mirou o expediente, e vostede que lle corresponde e tampouco mirou o expediente. Non hai dúas facturas, como dixo de Feiradeza, hai 3 facturas. Polo menos, hai 3. Ten outra intervención para desmentirme se minto. Por lo tanto, non lle dé a cabeza que non, que hai 3 facturas. Pero se vostedes non len os expedientes, non será culpa do BNG. Por lo tanto, nós que si que os lemos, non fagan o máximo ridículo. Si, hai 3, Paz, hai 2 de transporte e hai outra de servicio de instalación de 1.149,50. Vale, hai 3 facturas, Paz. E se non, que me corrixa calquera de vostedes ou interventora, gustaríame que tamén me corrixira se o que digo non é certo. Por lo tanto, é que non miran nin a documentación. A mellora de camiños non intenta aínda encher peito do que vostedes fan. Fixeron un gasto moi superior do que debían e isto nada ten que ver cunha certificación ou liquidación que se fai ao final. Mire, como non vai ter tempo despois, corrixa o que dixo porque aquí está a relación, son 2, Bueno. Ai, por favor, que fala a interventora? A ver, concepto de transporte está Que fale- agrupada nunha. que fale- pero están agrupadas, todos os Que fala transportes, a hai 2 transportes e un interventora? transporte. Que fala a interventora, por A ver, favor? mira, está aquí, Que fala a interventora, non me... Pero que máis nada, non está 3. Conceptos son 2. Bueno, a mí, É igual, Paco. mira, eu teño... Pero non haberá temas de maior trascendencia para debatir que aquí... Amnistía. Bueno, venga, continúa, Paco. Home, levo un minuto interrompindo. Gracias. Que morro tes? De verdade, a vostedes dalle igual que sexan 2 que 3. Claro que lles dá igual gastar máis que menos. Claro que lles dá exactamente igual. Eu fagolle e pídolle e reitérolle que poda falar a A min gustaría que me atenderan. Continúa, Paco, que eu escoito Non, pero igual, é que quero dirixirme a vostede, interventora. Eu pido que a interventora conteste a 2 preguntas. Xa para, porque isto xa de verdade non é unha cuestión de fe, é unha cuestión de seriedade e rigurosidade. Sin Feiradeza son 2 ou 3 facturas e se o que están cometendo é reiteradamente unha ilegalidade gastando da forma que vostedes gastan sin ningún control administrativo de como o executan. E, insisto, non saquen peito, porque xa me parece o colmo, non saquen peito do tema do SAF, porque desde logo vai con un retraso importante e moito menos do gasto, do que foron as pistas, porque se lle desmadrou nas eleccións municipais e iso desde logo incumple e por eso, se non incumplira, vostedes non traerían aquí hoxe estos 104.589 euros que gastaron a maiores do que licitaron. Por eso hoxe vostedes o traen aquí. Todas estas cuestións que a mí me parecen fundamentais, pero como un exercicio de transparencia e de rigurosidade a hora de xestionar os cartos públicos, insisto, gustaríame que lle deran a voz, que lle deran a palabra a interventora para desmentir ou afirmar o que eu estou dicindo neste pleno. Levas 5 minutos na segundo turno. Pero como 5 minutos? Deixe 3 máis 2. 3 máis 2 son 5, Para o bloque tamén. Alba, te la palabra. Ben, bueno, a concelleira, ninguén dixo dende a oposición que non estiveran traballando para sacar o SAF. Quero pensar
que así o están facendo, non? O que sí que dicimos é que as facturas do Servicio de Axuda no Fogar son de trato sucesivo e, como indica a interventora, pois non consta agora mesmo o procedimento de licitación, co cal veñen como facturas a reparación con reparar. E isto é un procedimento irregular. En canto ás facturas de Feiradeza, non sei que problemas tiñan nos epígrafes esas empresas ou eses proveedores para pasar as facturas. Explíquenolo, faga o favor, e así tamén nós, a veciñanza, temos máis información e sabemos por que veñen eses máis de 8.000 euros de Feiradeza en 3 facturas distintas, insisto, son 3, 2 de transporte a 2 persoas ou empresas distintas e unha a maiores de montaxe ou de colocación de elementos ali na feira. Non nos queiran facer parvos. Explíquenos entón porque veñen a pleno para que levantemos o reparo, porque veñen porque se saltaron os procedimentos de contratación. Fala do gasto da certificación dos camiños do rural, pero a ver, isto sei, non saben vostedes, cando xeran o gasto teñen que ter partida suficiente para asumilo. E insisto, estes 200 e pico mil euros non os reparamos nós, reparaos a señora interventora e por iso veñen a pleno, porque se non fose así non estaríamos hoxe aquí falando destas facturas. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. A min o que me parece mal é que mintades e que ni siquiera vos ruboricedes. É dicir, que nos queirades reprender a señora concejala de Facenda e no chamarnos a nosa atención meta a pata, pero vamos, de forma reiterada, porque unha, nin sabe que facturas veñen reparadas. Punto primeiro, non. Pois senón saberías de que viñan. Puntos, e ainda por riba, tes a osadía de contestarme agora. Punto segundo, nós límonos o informe da interventora. O mellor era ben que toleras ti, como concejala de Facenda, e que leras os informes que acompañan as xuntas de goberno. Porque a gravedade do que ela recolle nos seus informes está a reflitir o mal que o estades facendo. Porque estades gastando sin crédito, sin ter procedimento e con un posible fraccionamento, co cual isto ten unha entidade para que a señora interventora o reflexe nun informe. Non é aquí a oposición a que vos ven a reprender, é a señora interventora a que vos trae todas estas facturas reparadas por non seguir os cauces reglamentarios, co cual non veñades mentindo a cara nin que irades engañar. Yo de que justifique esas facturas de Feiradeza dicindo que non estaban ben nas partidas as que nos grupos nos que se presenta a factura, si se fixeron a boa labor cando ti contratas algo a persona a que contratas, xa lle mandas en que casillas ten que meter a factura electrónica para que non haxa ningún tipo de cousa. O que estades xogando é a retrasar as facturas e estades utilizando esta triquiñuela a ver a expensas de que teñades crédito. Estades lle pedindo, porque o sabemos, porque nos vivimos todos en la LIN, a proveedores que retrasen meter as facturas por rexistro para que non vos computen no PMP. Entonces, falemos as cousas claras e non queiramos enmascarar a realidade. Que aquí non vimos a reprendervos como oposición, que tamén é a nosa labor, e nós sí que nos lemos o expediente e sí que nos lemos o informe, que nos está reprendendo é o máximo órgano económico deste Concello, que é a señora interventora. Grazas. Queres contestar ti? Non, pero así cerro eu, porque senón eu se quere. Ben, mire, non se pon contento quen non quere. Entón, vostedes están convencidos de que o facemos rematadamente mal e nós non estamos de acordo. Nós queremos que o facemos non ben, queremos que o facemos moi ben. Mire, todo isto que pode parecer moi aparatoso, a realidade, a chicha, que é o que importa, é que aquí o gordo desto é unha liquidación dunha obra que cando a xudicas non sabes que liquidación vas ter, porque cando se xudica unha obra, se despois ten unha liquidación dun 10% ou do que sexa, non sabes, polo tanto, é normal facer este procedimento. Entón, sin dúda, o que máis chama a atención é a liquidación das obras de camiños de 1,5 millón, que son 100.000 euros, que é o 10% da liquidación, e tamén o do SAF. E o do SAF, hasta que o saquemos,
e saben que estamos facendo un esforzo para sacalo, vai vir ese reparo. Pero é como dos edificios, o da luz, etc., ou da enerxía. Mire, cando acabemos o procedimento, que se non acabamos antes é porque non damos, a nos gustaría nos ter xa po mes que ven, cando se contraten a ese dos edificios públicos de la LIN, vais a acabar o tema das facturas definitivamente, porque nin de alumbrado público, nin de edificios municipales vamos ter gasto directo nós, senón que o vai ter a ese. Por lo tanto, vais a acabar a liquidación, perdón, vais a acabar as facturas de energía eléctrica en todo, que é unhos reparos que son bastante frecuentes porque as empresas, saben vostedes perfectamente, facturan como facturan. Son eles mínimos o que hai que pedir que che facturen. Acabas ese problema. Por lo tanto, mire, aquí, xusto que estamos facendo o goberno do Partido Popular é un esforzo adicional ao que nos tocaría facer para poder regularizar todo e que este ayuntamiento funcione como unha seda. Porque, mire, cando teñamos a ese que xa temos do alumbrado público e cando teñamos a dos edificios públicos, acabaremos cunha rémora histórica, e vais a acabar neste ano, cunha rémora histórica dos problemas das facturas de Fenosa. Cando acabemos de facer o contrato do SAF, que saben o problema que temos, porque, Alba, non se lle ocurre a usted pensar precisamente este goberno que temos en España, xa o tiño dito aquí máis veces dunha, Zapatero reuneunos aos alcaldes en Moncloa, cando eu estaba na executiva da FEN, e díxonos claramente que a lei de dependencia os concellos non íbamos pagar un duro, que iba a pagar todo, eles e a autonomía. Sabe canto nos costa a nosa lei de dependencia? Más de 400.000 euros, quero recordar. Moito máis. Entón, o sea, ustedes, os Zapatero e agora Sánchez, están nos engañando permanentemente. É unha vergonza que se nos dixo que eu non estou mentindo, porque podo xuralo polo meu honra. Estuve eu ali en Moncloa, por certo, era a terceira ou cuarta vez que iba, non fun moitar máis. E díxonos que non íbamos poñer un... Dixo, alcaldes, tranquilos. Era Paco Vázquez, presidente da FEN. Tranquilos, vos non ides poñer un peso para isto da dependencia. Vai no pagar todo, o Estado e as autonomías. Mentira. Mentira que nos teña acostumbrados. O sea, cando se convirte un goberno da nación na forma de mentir, mire, teñolle aquí unha, porque é que ustedes do PSOE é que son realmente preocupantes. Mire, contéstame a min como senador cando lle pregunto das paradas do bus e díceme, la lei de mobilidade, eu pregunto-lle se van para quitar a parada de autobús de la liña de Silleda, cantas van quitar en Pontevedra, que é a miña demarcación, por así decirlo. La ley de movilidad sostenible se encuentra en tramitación parlamentaria, por lo que los diferentes grupos parlamentarios podrán presentar las enmiendas que estimen oportunas. Obviamente que as presentaré. Pero mire, curiosamente, vexo esa resposta e vexo hoxe, creo que na Voz de Galicia, dice, redacción Santiago, Transportes dá 40 millones a las autonomías por reducción de paradas de buses estatales. El Gobierno ofrece esta compensación, es decir, que nos están chuleando, ofrece esta compensación para intentar convencer a las comunidades. En Galicia se suprimirán estas líneas en 23 ayuntamientos. Mencionos aquí en 3 de la LIN. O sea, esto sale hoxe na Voz de Galicia e a min contéstanme antes donte que se terei a oportunidade de alegar. Hai que ter morro, hai que ter morro e hai que ter descaro. Polo menos que non me insulten. Porque, claro, non ves como pretende darlle as autonomías 40 millóns para que calen? Claro, eu supoño que as autonomías non calarán, pero é que é un chiste. Así que, mire, nós teremos de feutro gobernando, que os temos, non hai dúda ninguna. E Feiradeza tiñamos que ter pagado o ano pasado e non demos acabado de pagar, sí. É que quedan 3 facturas, 2 delas dun transporte, sí. Normal, porque cando se están facendo as cousas, xurden cousas que non contas con elas. É que hai que resolvelas, porque está no fragor da batalla, e non queda outra. E se hai que pagar uns transportes que non tiñas contemplados, se os tens que pagar, hai que pagalos. E pagan cando se poden pagar. Por lo tanto, non engañamos a ninguén, pero polo menos non engañamos a ninguén. É mellor dicirlle á xente, non che podo pagar isto, que agarrar e dicirlle, sí, que che vou pagar, e por detrás estar facendo o contrario. Porque o problema é que dignos que non hai, que eu podo alegar cando están xa comprando as autonomías. E digo comprando, se esta nota de prensa non é mala, que están as comprando. 40 millóns de euros para que queden caladiños que a supresión das paradas. Home, un pouco de respeto aos que facemos política, a que sea municipal. Vamos votar. Votamos entón.
Votos emitidos 21, sí 14, PP e Bloque Nacionalista Galego, non os 3 do PSOE e a abstención dos 4 de Compromiso. Imos co punto número 5, moción do Grupo de Goberno relativa ás medidas adoptadas polos propietarios des árboles que limitan con pistas asfaltadas titulares municipal. Ten a palabra o concejal de Obras José Cuñarro. Bos días. Bueno, tenemos esta moción aquí a pleno porque hai aproximadamente 6 ou 7 meses fomos ás parroquias, visitamos as parroquias todas de Lalín e unha da inquedanza dos veciños era o problema das polas que teñen nas pistas. Entonces, nós valoramos a opción de cortalas desde o Concello ou subcontratar a unha empresa que as cortara e é unha opción inviable para o Concello. Perdón. Entón, o que estamos mirando é que, claro, o problema que teñen é que o transporte escolar ten queixas, sobre todo, isto pasa no tempo de maio a outubro, porque cando as polas están cargadas ca folla, ou en algún caso, como os castiñeiros, como ourizos ou por aí, pois baixan, entonces pegan os camións de pienso, os camións de palla, de leite, transporte de animais, o camión da basura. Isto é unha inquedanza que teñen os veciños e que realmente pois teñen que convivir con elas. A parte que este ano foi un ano que houve bastantes temporais, unha das problemáticas que tamén están tendo nos temporais é que hai microcortes de luz, non teñen luz. Despois, hai veces que os veciños non dan salido das aldeas, porque realmente emerxencias non dá feito para sacar as árboles retiradas, esas polas que hai no medio dos camiños. Outra das cousas que está preocupando, sobre todo no tema gandeiro, é que cada vez vedevos que os gandeiros van aos robós. Os robós sin corriente non muxen, é dicir, non é como antes que tiñas un generador e nese momento puntual pois puñas a funcionar a sala ou realmente o tanque para que enfriar. Ahora mesmo muxen día e noite. Se esas polas están en contacto cos cables da luz e lle están facendo fricción en moitos momentos, hai microcortes e os robós pois paran de muxir. Entonces, é un problema que inqueda a veciñanza. Isto tratámoslo no grupo de goberno, que tratamos de facer un bando de mandar ás parroquias para que realmente a xente se conciencia de que ten que cortar as polas e o que sí que vamos a tratar é de que os pinos que estean, como di a lei de incendios, a 7 metros do eixo da pista que os corten polos pés e despois tamén o que pedimos é que outros tipos de árbores que as poden polo menos, porque outra das cousas que falastes agora aquí, que tamén é outro problema que temos, que houve a liquidación de obra, hai moitos sitios que non se pode botar aglomerado, porque as bañeras non levantan, teñen que facer plantas móviles e realmente para aglomerar, que tamén é un coste máis para a hora de citar a obra, porque realmente esas bañeras non levantan polo problemática que teñen cas polas. E despois de facelo bando, se vemos que non funciona, habrá que facer unha ordenanza onde recolla para poder a xente que corte esas polas. Habrá árbores que ao mellor que estean deteriorados e a xente ten que ser consciente de que eses árbores ten que sacalos, pero non é que teñan que sacar todos os árbores que haxen nos torreos, pero polo menos as polas que dean po camiño público que as corte, porque realmente é un problema que ten a veciñanza. Isto tivemos ora na xenda urbana reunidos con todos os pedáneos, os 52 pedáneos están de acordo en aplicar esta medida e que creo que é unha medida para que a veciñanza do rural tamén viva mellor. Os nenos cando van á escola que non teñan ningún tipo de perigo, o autobús cando vai a recollelos. E outra das cousas tamén é que pode pasar é que unha desas árbores caiga, nunca pasou nada, é que un coche ou unha familia se espete contra ese árbore e teñamos un problema que despois vai ser un pouco máis difícil de levar a cabo. É pola miña primeira intervención nada máis. Gracias, Pepe. Turno para Bloque. Paco, douxa a palabra a ti ou a Ariana? Ariana, ten a palabra. Vale. Bueno, nós ímonos a abster nesta moción por varios motivos. É certo que estamos de acordo de que hai que ter as beiras das pistas libres para unha circulación boa, sin impedimentos, que haxa visibilidade. Pero o problema que lle vexo eu aos demais é pedirlle vía notificación o que nós non facemos vía obrigación. Porque, claro, hai pistas en Lalín anegadas pola falta de limpeza das cunetas, hainas. Pistas estreitas que baixas co coche da beira, porque non collen dous coches á vez, e petas abaixo. Bolsas de auga de 5 metros de largo nas pistas. Pistas cheas de lama. Pistas con silvas que petan nos coches, porque aquí o desbroce en Lalín
en vez de se facer un desbroce que sexa algo útil e pensado, fais un desbroce polo santoral. San Antonio, a Virgen do Rosario, o San Miguel, e pistas con os buratos cando se saltos no coche. Entón, bueno, pedirlle aos veciños que fagan isto con certa credibilidade, había que primeiro ter as pistas como é debido e despois pedilo antes. E, bueno, eu creo que isto traes aquí porque non hai outra cousa da que falar. A da amnistía estará xa para acabarse de ter importancia, hai que meter algo e metestes isto. Digo porque outro día o noso alcalde díxome que destripara unha moción. Bueno, isto tamén, a verdad, para unha moción non daba moito. En fin, rematei. Moi ben, gracias, Ariana. Por parte do PSOE, Alba, ten a palabra. Perdón. Bueno, a ver, vamos partir da base de que eu estou de acordo e nós estamos de acordo con que fai falta a poda en moitos sitios. Pero a partir de aí, fai 15 días fachendeaban de facer unha campaña de repoboación dentro do Concello. Moi ben, unha semana despois sacan isto. E non falan só de poda, falan de talar. Eu creo que, canto menos, moi comprensible non é, non son estas dúas cousas. Comezan a moción dicindo que unha das demandas máis habituales por parte da veciñanza é o arranxo de pistas. Ben, pero na exposición que acaba de facer vostede xa di que unha das principales inquedanzas é a poda das árbores. Achacan o tema do arranxo de pistas aos danos que fan as raíces das árbores no asfalto. Supoño que achacalo a unha inexistente limpeza e mantemento das cunetas, por exemplo, por non lle viña ben porque tiñan que facer algo. Din tamén na moción que se refiren especialmente aos pinos e eucaliptos. Eu non sei que é especialmente, o sea, a que se refiren con especialmente? A que primeiro se talen os pinos e eucaliptos e despois se xa eso as maceiras e os castiñeiros e os carballos ou como é? Falan tamén de que os danos e custos da reparación poderían evitarse cunha actuación de planificación e mantemento das especies arbóreas. Moi ben, estaría ben saber cal é a planificación, porque, dende logo, isto de planificación non ten nada, e de mantemento menos. Falan tamén nesta moción de solicitar da veciñanza. Isto sí que é algo novidoso porque é moi raro, eu creo que é a primeira vez que vexo unha moción que veña a pleno solicitándolle algo á veciñanza. Neste caso, pois que pode. Eu, de verdade, pois aí estamos de acordo, pero hai unha diferencia moi grande entre podar e cortar polo pé. Sobre todo se falamos de carballos ou castiñeiros que están ao carón de moitas das vías municipais que ten o noso Concello e que levan décadas ou centos de anos no mesmo sitio. Por certo, que aplican moito iso de consellos vendo que para min non teño, porque estes días os veciños estaban nos mandando fotos das propiedades dos membros do seu goberno onde que vostede pertenece é no que as árbores, as polas das árbores cruzan dun lado ao outro da vía. En todo caso, eu creo que isto non é un xeito de facelo. Primeiro deberían facer unha reunión informativa para a veciñanza, para non causar isto que se está xerando estes días de incertidume, preguntas e enfados dos veciños e veciñas. Así, polo menos, é o que nos están dicindo a nós. Por outra banda, deberían lexislar, que é o seu traballo, e non pedirlle nunha moción aos veciños que corten ou poden as súas árbores. Deberían notificarlle aos propietarios, porque tamén vir aquí cunha moción, eu creo que todos sabemos que non fai que os veciños se enteren. Quero dicir, hai veciños propietarios de castiñeiros, de pinos e de eucaliptos que lindan cas vías municipais que nin sequera viven en Lalín. É que non ven o pleno os que vivan en Lalín. Por outra banda, tamén deberían dar un plazo para alegacións, porque hai algúns que ao mellor teñen algo que decir para non cortar un carballo centenario. Isto, ademais, ten un custo económico, porque di que para o Concello é inasumible facelo vostedes, pero, claro, para o Concello é inasumible e os veciños que se busquen a vida. Eu creo que non estamos como para pedirlle que talen centos de árbores. Con sorte de que teñan medios económicos, terán outro problema, que é buscar unha empresa que lle faga o traballo en un corto plazo de tempo. Tamén terán outro problema, que para cortar un árbore terán que pedir unha solicitude e incluso, en algúns casos, outra solicitude para a ocupación de vía. A ver se lle contestan en tempo, porque últimamente non o están facendo. É que isto, ao final, o que é papel mollado. O que fan é someter a cidadanía a confusión e a inseguridade xurídica. Porque en base a que ordenanza ou en base a que lei ameazan coa execución subsidiaria por parte do Concello. Eu creo que se isto se cumple e se os veciños fan o que lles piden nesta moción, pois non queda un árbore cos kilómetros e kilómetros que temos de pistas municipais neste Concello. E, a parte, especialmente, estamos a falar de árbores autóctonas, porque pinos e eucaliptos, grazas a Deus, aquí non temos moitos.
Xa que falou a Ariana de amnistía, e hoxe igual non sale o tema, vou na sacar eu, e nós queremos a amnistía para os nosos árboles. Evidentemente que se poden os que haxe que podalos, que se lle notifica aos propietarios, pero que se faga cunha ordenanza detrás e cunha legislación, non cunha moción que veña a pleno, que ao mellor o 90% non se enteran do tema. Remato. Gracias. Por parte de Compromiso, ten a palabra Miguel Medela. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, pois está claro que esta moción ten 3 puntos bastante diferentes. Unha, nós estamos totalmente de acordo co tema de prohibir, pedir que se saquen todos os árboles que están acopiados nas cunetas, porque para nós as pistas é un deterioro bastante grande, non? E despois tamén estamos de acordo en que se faga unha poda en todas as pistas, non? Donde haxa o risco por accidentes, e ben dicía o concelleiro, pois hoxe en día todos no rural son as máquinas moi grandes e a verdad os árboles que están tan pegados ás pistas pois é necesaria esa poda. Despois estábamos no primeiro punto, non entendía moi ben, non sei se pedían que se fixeran toda a corta deses árboles a menos de 7 metros, pero na súa intervención deixou claro que só sería os pinos e eucaliptos, que estamos totalmente de acordo, porque é ben certo que as pistas, as raíces tanto de eucaliptos como de pinos é un peligro, e ademais, por moito que asfaltemos ou por moito que fagamos cunetas e por moito que dar por vai estar aí, é necesario a corta tanto de pinos como de eucaliptos. Despois, deixou claro vostede que na moción non o puñía así moi claro, non? Que non sería os outros árboles, que só sería poda, que non será cortalos. Nós, nese caso, pois, estamos de acordo coa moción. Nada máis. Gracias. Turno para José Cuñar. Que veña Alba. Vou esperar que veña Alba. Bueno, contestar. vai dicindo, se Alba non ven é un problema de Alba. Claro, pois se non nos coita. Bueno, xa lle comunican os seus colegas. O que está claro é que se nota con diferencia a xente que vive no rural e que anda polas pistas do rural como a Medela é o cambio que fai Alba, que Alba, mira, vouche dicir o que che di a veciñanza, xa que o outro día colgaches un vídeo, vouche dicir o que din os teus veciños de Camposancos. Cando vas para Camposancos, dixeron varias personas que non vayas pola Nacional, é dicir, pola carretera das Cruces, que é da Xunta, vai por Val, metes ali no teleclub á esquerda, e ves como está aquela pista que cruzan as polas dun lado ao outro. Non, pero dixo... Non, pero dixo que vayas, dixéramos de Camposancos, que en vez de ir pola carretera, que foras por ali. Entonces ves o problema que teñen ali os veciños. A parte desto, é ben claro que nós na moción, como dicíamos antes, a ver, a moción, os pinos son un problema porque rebentan as pistas, pero a parte é outra cousa, que vostede fala de cunetas. As cunetas non se dan feito onde hai pinos, porque as raíces xa non das afondado, tens que llas cortar e non dar feito nin as cunetas. Outro dos problemas que estamos tendo que os pinos é que a parte das raíces son as polas. Vedes moitas veces que cae un polón deses e ven para a carretera. É un problema e a parte que podar un pino sabedes que é imposible. É dicir, a xente non vai podar os pinos. É certo que ao mellor é un carballo e un castiñeiro máis fácil de podar, sí, pero tamén é certo que hoxe, por hoxe, nadie corta unha silva diante da casa, nadie fa un mantenimento. Antes dicía a Ariadna o tema de facer as cunetas. Sí, pero para facer as cunetas ti visitas a moitísimos gandeiros, hai que conciencialos de que metan os tubos nas entradas, e que pasen cos tratores e que non salten as cunetas, porque limpamos as cunetas e van co trator e botanlle terra. É dicir, é un problema de concienciar a xente. Outra das cousas que traemos aquí isto é porque nós, cando vamos ás aldeas e falamos cos veciños, somos xente seria. E o que quedamos de facer, facémolo. Sea ben ou para mal, nós dixemos que vamos traer isto ao pleno, que íbamos ter esta moción para realmente, se salía aprobada, sabemos que temos 12 que pode ser aprobada, pero se sale aprobada e saile para adiante para facelo. Entón foi o que quedamos cos veciños e cos pedáneos e así o fixemos. É dicir, non traemos para rellenar, nos para rellenar sobre nos cousas para traer, moitísimas, Isto non veu como relleno, isto veu porque é un problema que teñen os veciños. Vostede sabe perfectamente que nas explotacións, estaba yo dicindo, o problema que hai co robor de ordeño, pois son moitos, porque hai moitas explotacións con ese problema que teñen. Entón, o tema das polas, eso é un problema que temos e que nos temos que dar conta. Xa sabemos que as pistas teñen que ter mantenimento, teñen que ter moitísimas cousas, pero tamén hai unha cousa que vostede anda por bastantes pistas, que Lalín ten un número imenso de pistas, e eu creo que as cunetas, home, me estou engañado, pero nunca tantas cunetas se limparon
como neste último mandato, nin cando gobernaron ustedes, nin no anterior goberno do PP, É dicir, nunca se limpiaron tantas cunetas como a mancomunidade, que ven para alín o 90% das veces está limpando cunetas. Comprouse unha mini, que o señor Vilariño dicía que para que iríamos a máquina, pois o señor Vilariño, os cortes no pleno da mancomunidade, da máquina, sí, ustedes, sí, que se reuda a máquina esa que se comprara, na mancomunidade. Queres máis tempo? Non pregunto. É dicir, temos a máquina das mancomunidades, a giratoria, está só limpando cunetas cando está no Concello de Lalín. Entendemos que, a ver, non vamos coller talar todo polo pé, Alba, iso é entendible, que non é así, pero tamén, se a xente non concienciamos que ten que podar as súas polas, no orde do Concello non se dá feito. Iso é, hai que entendelo así. Eu creo que, se vos vedes que este punto é para un debate político, eu creo que non. Este punto é para concienciar a xente de que ten que facer unha mellor labor que as súas árbores. E nós, claro, que non queremos que se corten todas as árbores. E vostede, que sabe perfectamente polo seu traballo, se un siniestro hai contra un árbore, sabe quen ten que pagar? O dono da árbore. Iso digo no seu vídeo. Díxallo tamén a veciñanza que non pensa que non, que ten que pagar... Non, pois pensa que ten que pagar o Concello. Xa houve un que chamou aquí de que, non, que é unha pola e pagou un coche, agora tens que pagarlo vos. Iso chamaron aquí ao Concello. Claro, vale. Bueno, vale, pero ella sí, nada máis. Gracias, Pepe. Ben, eu para rematar simplemente dicirlles que, a ver, o que queremos facer é algo tan sinxelo como o que realmente levanta as pistas que asfaltamos son os pinos, porque as teñen unhas raíces particulares que van moi arriba e que dá igual, inda que botes unha capa de aglomerado grande, levántana. Entón, os pinos queremos que se corten a 7 metros do eixe do camiño, vale? Os pinos que se cortan a 7 metros. Os outros árboles, non imos cortar árboles. Simplemente imos dicir aos veciños que os teñen que arramar para que poidan pasar o coche do leite, que vostede ao mellor non se dá conta que por ali pasan aerotrailers que levan o leite, o autobús, para que pase o autobús escolar, para que pasen, en definitiva, os camións e autobuses. Entón, sí que llevamos pedir que arramen os carballos, os castiñeiros, os vidos, pero o pino sí que hai que cortalo. E tamén vamos prohibir plantar pino a menos de 7 metros do eixe, de cada pista. Ou, como mínimo, a 3 do asfalto. 7 metros, a pista é pequena, pero se a pista é grande, pois hai que ir xa, desde onde termina o asfalto, 3 metros. Iso para os pinos, porque os pinos son os que levantan o asfalto. É unha pista que vai durar 10 ou 12 anos, dura a mitad. Polo tanto, ese é un tema municipal, de necesidade. E o resto, vostedes, eu non sei, danse por facer vídeos contando absolutamente todo mentiras, dicindo totalmente mentiras. É dunha desfachatez. Mire, Alba, home, eu non quero meterme con vostedes, pero é que chega a facer chistes da amnistía. Vostede non se dá conta que a amnistía é unha desgracia para este país que está dividindo en dous. É unha desgracia para este país. E vostede fai un chiste, como se, xe que non falaron da amnistía, vou falar eu. Por favor, un pouco de respeto. Non se dan conta que o Partido Socialista, que, como eu digo, é unha franquicia de poder, está ya originando un problema grave a este país. Moito máis grave do que ustedes pensan, porque, mire, hasta nin siquiera nas argumentacións, Alba, es que ustedes salen un vídeo dicindo que por que eu votei en contra do teito de gasto que Lalín perdeu 1 millón. Como pode ser tan mentirosa? 1,5 millón. En que perdemos 1 millón? Dígame un de Ibavir. Ibavir no PIE. O sea, se non votáramos en tronco, Ibavir no participación de ingresos do Estado? Non. Ibavir nalgúnha obra? Non. E onde Ibavir ese 1,5 millón que perdemos? Non se dá conta que é unha falsedade absoluta. E fixeron igual en toda España porque vostedes non son un partido político como é debido. Votaron só monte totalmente, están totalmente asilvestrados. Entón, claro, son capaces de decir que o Concello de Lalín perdemos 1,5 millón porque eu votei en contra do techo de gasto. Mire, eu votei en contra do techo de gasto para que todos os millóns que hai que repartirlos por resto de España non vayan exclusivamente para Cataluña e País Vasco. Foi polo que votamos en contra, entende? Pero mire unha cousa, máis aínda, inda que nós votáramos en contra do teito de gasto, o presuposto salía igual para diante. Pero ahora como convocaron eleccións en Cataluña, xa non hai presupuesto. É que ten tamén culpa o Partido Popular que non haxa ahora presupuesto. Claro, porque ao PSOE faltáronlle os socios. Oiga,
Sexamos respetuosos un pouco, que todo o que máis o que menos temos unha certa intelixencia. E eu non digo que sea un fenómeno, pero tampouco sei ler os coches aparto, Entón, por favor, eu creo que cando se fan certas afirmacións, Alba, hai que ter un pouquiño de mesura. Eu reto a vostede, na segunda intervención, cando teña vostede a intervención agora que ten tal, que me diga onde perdemos la língua 1,5 millón, porque ao mellor eu levo moitos anos de alcalde e ni me enterei, porque dígame que o perdemos, porque eu asegurolle que eu non o sei. A ver se vostede me pode demostrar. E se vostede me pode demostrar que perdemos 1,5 millón, entón darei a razón. Pero dígame que o perdemos. Non me diga perder 1,5 millón. É totalmente falso. É unha falacia do PSOE. Por certo, o fixo a nivel de toda España, porque vostedes non teñen escrúpulos. Son un partido sin escrúpulos. É unha desgracia para este país, porque están gobernando. Vota... Sí, sin un problema. Diga, Alba. É que me avinagro. A ver, o problema grave que temos en Lalín, sinceramente, é vostede e o seu partido. E primeiro vou dicir por qué. Porque non son capaces de falar dos problemas de Lalín neste pleno, porque sempre ten que sacar a amnistía, ETA, non sei que, non sei canto. Eu fixen unha apreciación, pero eu non falei da amnistía en España, que é a primeira vez. Dixen que pedía a amnistía para os árboles de Lalín. Punto. Se vostede quere falar da amnistía, do mal que o fai o Partido Socialista, nos ten que chamar na mesma intervención mentireira, a min, franquicia de poder, outra vez máis, que estamos asilvestrados, etcétera, etcétera. De verdade, que o problema é a falta de educación. E se pretende traer este pleno a mesma actitude que teñen en Madrid, eu creo que estamos fora de lugar. Dígame o que lle preguntei, por favor. Dígame en que perdeu Lalín 1,5 millón por eu votar en contra. Pero se non estamos falando deso, se estamos falando dunha moción que vostedes trouxeron aquí. Vostede grabou un vídeo onde dixo que Lalín perdía 1,5 millón de euros. Lalín, estamos falando de Lalín. Eu sei que lle doen moitos meus vídeos, pero ese punto non está na orde do día. Primeiro. Segundo, do que está falando vostede deste punto que ven á orde do día, está falando dunha cousa que non é o que pon na moción. Non me quere responder onde está 1,5 millón de euros ese. Eu quero lle responder a este punto. Eu quero lle responder a este punto. Vostede está falando dunha cousa que non é o que puxeron na moción. Está falando de cortar os pinos e non os outros árboles. Non é o que pon a moción. Vote o que queira, ten todo o dereito do mundo. Votamos. Usted procure dicirme se é posible en que perdemos 1,5 millón, que estou preocupado. Pero digo yo despois, home, non hai problema, pero usted non lle interesa que lle diga o que eu lle quero dicir. Sí. Falta por votar. A ver, aquí sale, pero non sale aí. Aquí sale, pero aí non. Pedro Sánchez, culpa tamén. Sale nesta pantalla e non sale na outra. Ben, non, pero digo xo seu, César. Cada un sabe se vote. Tes que velo, pero digo eu o resultado da votación. E os que están votando aquí saben se votaron iso ou non. Protestarán. A ver. Ahora sí, mira, ahora sí. E o meu está, non? Sí, entón xa está. Votos en contra o Partido Socialista, votos a favor o Partido Popular e Compromiso e abstención do Bloque Nacionalista Galego. Vamos ca seguinte moción. Moción de compromiso solicitando a redacción dun proxecto para a unidade da Rúa B. Que lle dou a palabra? Bueno, a ver se rebaixamos a tensión. Eu primeiro queríalle recordar a parte do pleno que en este pleno non legislamos. Por lo tanto, parecía que habría que legislar. Aquí non legislamos, non é unha legislatura, aquí son mandatos. Sí. E en canto aos eucaliptos, eu decir que eu os collería todos en Galicia, os cortaría e os mandaría na primeira expedición tripulada a Marte. Eso que penso de eucalipto e algúns proxectos que teñen que ver co eucalipto. Despois, decirles que esta moción é unha moción que sobre unha iniciativa que levamos no noso programa electoral. Consideramos que a Rúa B, que probablemente
é a rúa de máis densidade de población dentro do casco urbano de Lalín, necesita unha remuda, necesita ser reformada despois de outras que se fixeron gracias a fondos europeos. Reformouse Lalín de Arriba, reformouse Don Ramiro, despois reformouse a rúa tamén Venceslao Calvo Garra, na que nun universo paralelo a xente aínda sigue caendo a rebolos, a Enrique Vidal Abascal, e algunhas máis. Son consciente que dentro da xente urbana Compromiso pactamos unha serie de iniciativas para ir, digamos, mellorando as condicións, as humanizacións do que é chamada amendoa central. Cuestión na que estamos de acordo, pero consideramos que se pode facer un esforzo nunha das rúas máis importantes de Lalín, na que os propios veciños din que se está quedando bastante vetusta e bastante atrasada. Consideramos tamén, isto digo yo ao Goberno, que é unha rúa na que non se deberían reducir as plazas de aparcamento, porque non é unha rúa que teña especialmente unha cantidade de garaxe significativa e, polo tanto, si fai falta en esa rúa pois plazas de aparcamento. Tamén decir que siguen dirixíndose a min veciños da Rúa Areal coa cuestión do aparcamento, e que eu lles digo que o proxecto da Rúa Areal, que, por certo, eu apoio, foi máis dunha ocasión presentado por parte do Goberno e ali, polo que sei, os veciños non protestaron en ningún caso. Polo tanto, estas son as consecuencias, eu digo aos veciños. Se non estades de acordo con algo nas reunións, que non pasa nada, podes alzar a voz educadamente e dicir que non estades de acordo. O que non pode ser é que cando a rúa está prácticamente rematada, que agora veñamos con este tipo de problemas. Bueno, pois decimos que na Rúa B, eu xa digo de saída, non sería ben recibido porque non hai moitos garaxes que se eliminasen. Polo tanto, nós somos responsables e en este mandato creo que estamos demostrando ser especialmente responsables e especialmente colaborativos con diferentes tipos de cuestións propositivas. Esta levamos, insisto, no noso programa de goberno, e o que pedimos ao grupo de goberno é que se faga cando menos un proxecto para esta rúa. Non pedimos a súa execución, porque sabemos das dificultades económicas que ten en este momento o Concello de Lalín. Ao mellor si podería ir para algún tipo de proxecto de fondos europeos, que vai seguir sendo o gran maná para os próximos anos, pero somos conscientes que unha rúa destas dimensións, polo menos na súa totalidade, en este momento o Concello de Lalín non ten disponibilidade para poder reformala. Pero creo que si podemos ir facendo un proxecto ao mesmo tempo que se vai avanzando no concepto que comparto de amendoa central para, insisto, aumentar a calidade de vida e incluso axudar sustancialmente a mellora dos negocios que están unha das rúas máis importantes que no ano 2024, por certo, señor alcalde, sigue chamándose Rúa B, e eu considero que cando vostede o teña ben poida convocarse unha reunión do Rueiro para que xa lle podamos dar nomes a algunhas rúas que non entendo e teño unha... Teño unha parte alícuota de culpa en este tema, e tamén Teresa Varela, de que se siga chamando Rúa B, ela sabe por que yo digo. Creo que se debemos avanzar tamén na cuestión do Rueiro. Bueno, o que esta cuestión é propositiva para mellorar a vida dos veciños e dos negocios dunha das rúas máis importantes do casco urbano. Moitas gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galega. Ten a palabra Ariano ou Paco. Paco ten a palabra. Sí, para nós é unha das rúas que levamos, incluso presentamos fai 8 anos no programa electoral e nestes últimas eleccións exactamente o mesmo, un proxecto para actuar sobre esta rúa, non? Entendemos que é das rúas efectivamente máis poboadas e das rúas, ademais, tamén de maiores dimensións, polo tanto, incluso nós temos nese proxecto orzamentado o que costaría levar adiante un proxecto con garantías, que seguramente en cuestións orzamentarias tivera que ir en varias fases, pero, bueno, vostedes a hora de gastar, como gastan en función do que lles interesa, tampouco me sorprendería que tiveran ese criterio de racionalidade. E, pois, é unha rúa que, desde logo, é o resultado da macización e da especulación urbanística que o Partido Popular fixo ao longo de moitos anos no noso Concello, e se non se entendería como esta rúa está feita así, en base a poñer desde logo o urbanismo en mans de certos empresarios, non? E isto é unha consecuencia directa desto. Nos, a maiores desta rúa,
que evidentemente creemos que hai que actuar sobre ela de maneira urxente. Entendemos que hai outras rúas que requiren esa mesma actuación, non? Polo estado lamentable na que se atopan, como pode ser, por exemplo, Pintor Laseiro, Alcalde Ferreiro e varias máis que poderíamos citar. Por lo tanto, o que sí que nos gustaría é que este goberno, se o quere consensuar mellor, e se non ten ningunha obriga, pero que en todo caso tivera unha folla de ruta hora de poder actuar ou as prioridades de certas rúas. Non é só prometerlle aos veciños e veciñas que se vai arranxar e despois que non se lle faga nada. Non estamos falando, ademais, de rúas centrais e arterias básicas do noso concello. Supoño que isto quedará nunha simple infografía, supoño que para cando, pois como vostedes xa ten dito aquí, pois cando se poida, e como se pagará, pois como vostede ten dito aquí, pois co que veña, non? Bueno, nós entendemos que teñen prioridade, pero claro, sin un modelo urbano é moi difícil poder ter criterios de actuación de rúas no noso casco urbano. Nos, polo tanto, creemos que o que ten que vir a debate é saber que casco urbano queremos. Nos, obviamente, o pelotazo da gran praza non é o noso modelo urbano, eso, desde logo, non o é, pero sí que temos un modelo que é perfectamente legítimo, como é antítese do de vostedes, pero creo que é o primeiro que hai que definir para poder actuar. Gracias, Paco. Turno para o PSOE, que Mario López ten a palabra. Grazas. Moi bons días a todos e a todas. Dende o noso grupo sempre apostamos pola humanización e modernización das rúas. Humanizar é dinamizar. A Rúa B, a que se refire a moción que presentan os compañeiros de Compromiso, é unha das rúas da nosa vila con maior densidade de poboación, como ben dixo Rafa na súa intervención. Polo tanto, creemos que merece al menos un estudo, igual que o merece a Ramón Aller, que tamén consideramos que é outra das rúas que é unha necesidade. Humanizar sirve para alcanzar unha aceptable calidade de vida na rúa, para pasear, para trasladarse, para mercar, descansar, etc. E a fórmula é moi sinxela. Aceras anchas, arbolados, xardíns, iluminación, bancos, etc. Cidades como a Coruña, Lugo, Pontevedra, entre outras, son un claro exemplo de humanización, onde se aposta polas persoas, máis que polos coches. E isto queremos deixar moi claro que non é unha guerra aos coches. Evidentemente, somos conscientes que hai que respetar os horarios de carga e descarga e tamén, como non, o acceso permitido aos garaxes. Todo isto debe estar consensuado cos negocios e cos veciños da rúa. As directrices europeas para reducir as emisións camiñan neste sentido. Unha vila onde se aposte pola humanización e peatonalización é unha vila con vida, con dinamismo, e sempre irá en beneficio dos negocios. Ademais, as rúas paralelas e transversais á Rúa B, amplias, permitirían unha fluidez do tráfico e non ocasionarían perxuízo á circulación da vila. Peatonalizar unha rúa é preparala para dar prioridade aos peóns. Humanizar é facer unha rúa habitable, respetuosa e de convivencia. Isto repercute positivamente na calidade de vida dos seus habitantes. Así que, benvidas sexan estas propostas para facilitar a convivencia. Polo tanto, e remato xa, nos anunciamos que votaremos a favor desta moción que presentan os compañeiros de Compromiso, porque canto menos merece un estudo por parte deste Goberno para que se poida humanizar a Rúa B. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, gracias, Mario. Pois ahora turno de intervención para o concelleiro de Mobilidade, Pablo Areán. A ver, onde estás, Pablo? Sí. Bos días a todos. Esa palabra, Pablo. Mirade, se seguimos con este criterio desta moción, xa tedes moción realmente para todos os plenos do mandato, porque a capacidade de obrar é limitada por tempo e por cartos, e porque a capacidade de pedir sempre vai por encima da capacidade de execución. No meu armario teño xerseis que están novos e outros que xa empezan a facer un pouquiño de bolas, pero non por eso os vou a tirar, e non por eso tampouco vou a mercar todos os xerseis novos ao mesmo tempo, porque non me dá o peto. A xestión consiste precisamente niso, en chegar a manter un adecuado equilibrio
de renovación entre a renovación e a creación destas instalacións para mantelas nun adecuado modo de utilización. No seu mandato, por exemplo, executaron obras como Enrique Vidal Abascal, a Praza da Torre, a Calzada, a Venceslao Calvogarra. No noso mandato, no anterior, e neste, no que vai deste, Xosé Cuiña, Joaquín Loriga, sen entrar en polémicas. Kilómetro cero, a parte da principal, Manuel Rivero, Maruja Gutiérrez, Monte do Faro, La Linda Riba, Don Ramiro, Memorias de Nuno Labrego, Nuno Neves de Cercio, Areal. Traballamos na área de reparto 21 a Sauces, edificio de Manuel Rivero, CIS e urbanización do CIS, tanque de Tormentas que está rematando, casa de Don Álvaro que empeza, adquisición de terrenos da Gran Plaza, os traballos que estamos a facer moi avanzados dos terrenos do Lalín Arena. Salta á vista a gran evolución que está a experimentar o noso casco urbano e no último mandato fomos quen de executar os maiores presupostos da historia do noso Concello, onde tamén traballamos no rural de forma moi notoria. A pesar de todo isto, sigue faltando moito por facer e xa repetimos en reiteradas ocasións. Temos a nosa propia folla de ruta e nesta folla de ruta falamos habitualmente da améndoa central, da definición do plan de tráfico, centrándonos na améndoa central a modo moi esquemático. Salta á vista a lógica do seguinte análisis. A rúa Molinera e a Pintor Raxeiro configuran un dos eixos principais da nosa vila, que está cruzado por rúas arteriais como a Ramón Allerro, Salía de Castro, Luis González Taboada, Rúa B, entre outros. E sen pretender excluir a ningunha delas, salta á vista que todas estas son das primeiras que necesitan actuacións de renovación, pero non se poden facer todas ao mesmo tempo, por motivos obvios, porque non podemos paralizar a vida na nosa vila e porque os cartos chegan ata onde chegan. Nós temos unha visión clara do que queremos para a LIN e para conseguila seguimos criterios obxectivos, criterios como da boa xestión, a xestión responsable, criterio como a mellora de calidade de vida dos nosos veciños, criterio como a dinamización social, cultural, económica da nosa vila. Estes criterios obxectivos son os que nos marcan as opcións e oportunidades para cada unha das nosas intervencións. Por lo tanto, e porque xa estaba dentro dos nosos plans, votaremos a favor desta medida que, como non pode ser de outro xeito, levarase a cabo cando surxa a oportunidade. Moitas gracias. Moi ben. Gracias, Pablo. Fuches agonizando casi, pero chegaches en plazo. Ainda che sobrou. Bueno, vamos pasar a votación xa ca... Ai, perdón. Que era a vosa moción, efectivamente. Falar, digo polo que eu lembro, vamos, digo. Tes o turno de palabra. Moitas gracias. A verdade é que estábame... Primeiro, recoñecer os seus estilismos, señor concelleiro, que eu sempre lle vexo impecable e nunca lle vin un xersei que tivese bolas, que non pasaría nada, co cal é vostede un digno representante da moda de la LIN sen un xénero de dúbidas e en ese sentido ten todo o meu modesto recoñecemento. Punto 1. Punto 2. Asustoume co plantexamento que fixo sobre unha moción que é meramente propositiva, digamos unha moción que o que intenta que se poña en valor unha rúa con tantas persoas que viven ali, con tantos negocios importantes, e que, ademais, non cuestiona o resto do que vostede dixo, porque eu quero lle lembrar que con quen fala negociou con vostedes precisamente un modelo urbano chamada Axenda Urbana, na que estamos de acordo en que, evidentemente, ten que haber unha serie de rúas prioritarias para facer precisamente esas humanizacións. E entón, o ton que lle vin eu da súa intervención, dixen, aquí algo está pasando que me estou perdendo, a ver si... Pero, bueno, vexo que finalmente que chegamos a un acordo, porque creo que é absolutamente racional o que plantexa compromisos, e, ademais, insisto, o que estamos dicindo, e agradezolle, por certo, tamén a intervención que estamos totalmente de acordo os compañeiros e compañeras do BNG e do PSDG, pero sí é certo que hai que sentarse a falar polo mido dun modelo urbano para a LIN, porque eu creo que, independentemente de quen goberne das diferentes sensibilidades, eu creo que sería moi bo para o futuro deste Concello. E insisto, cando nos sentamos compromiso a negociar unha axenda urbana, é porque consideramos que é unha cuestión ambiciosa para os próximos anos. E somos o partido que máis representación ten en este momento por decisión dos veciños na oposición. Pero temos claro que o primeiro para nós son os intereses dos veciños e veciñas de la LIN, independentemente de que nos seus xerseis un momento dado poden ter bolas. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Cuiña. Eu cheguei a tardo das bolas.
pero como cando cheguei aquí, pois me extrañou ese tema, pois preguntei que había pasado mentes salín ali un momento fora, entón, pois, xa me explicaron o que eran boliñas de jerseis que tiña no armario. Ben, nós sí que queremos, o sea, nós sí que queremos ter un modelo urbano, obviamente, e se discutirá no seu momento, faltaría máis, pero temos claro onde queremos chegar. O que ocorre? Pois fan falta uns períodos de tempo normales e o primeiro que temos que fazer é un plan de tráfico. Temos que encargar un plan de tráfico para o Lalín actual, tendo en conta esa almendra central e máis tendo en conta as rúas máis periféricas. E incluso tamén, incluso algunhas que xa están fora do casco e que fora do que é o casco propiamente dito, e que ás veces hai algún problema de tráfico, non? E, por lo tanto, sí que o vamos a intentar facer e sacar pa diante canto antes ese plan de tráfico que vai, de alguma maneira, para non ter que andar pa diante e pa atrás. Hai algunhas vías que ahora mesmo son de doble dirección, que van ter que quedar de unha dirección sola. Algúnas delas son complicadas, como é o tema da Rúa Molinera. A Rúa Molinera, polo seu ancho, debía ser dunha dirección sola, pero o tramo que hai entre a Rúa, como se chama, entre a Rúa Rosalía de Castro e máis a Rúa Principal, ese tramo que ten doble dirección e que ten unhas aceras moi estreitas e é unha zona de paso de bastante xente e as aceras debían ser máis anchas, para poder facer as aceras máis anchas ten que ter unha sola dirección, pero é complicado porque a capilarización de Lalín para arriba e para baixo pivota moito sobre ese tramo precisamente. Entón, habrá que tomar unha decisión, pero non é unha decisión que se poida tomar, hai que tomala dentro dun conxunto. E como hai que tomala dentro dun conxunto, para iso faremos un plan de tráfico, o discutiremos, o intentaremos pactalo, se é posible, e despois, unha vez que o saquemos para diante, é cando, pouco a pouco, polo menos hai unha folla de ruta para ir humanizando a maneira que se pode humanizar. Non é o mesmo humanizar unha rúa deixando un vial que tendo que manter os dous. Ben, votamos entón. Votos emitidos 21, a favor 21, aprobámolo, queda aprobado por unanimidade. Imos ca moción do PSD e PSOE en relación coa accesibilidade das persoas con TEA aos espacios públicos. Ten a palabra Ángel Álvarez. Cando queiras. Moi ben, moitas gracias a todos. Vamos a ver, antes de nada, dicir que hoxe traemos aquí unha moción sobre accesibilidade cognitiva, que sabemos que é un tema que é moi sensible para moita xente e, polo tanto, pois antes de nada, gustaríame empezar pedindo disculpas se en algún momento utilizo algún termo de maneira inapropiada. Como sabedes, o próximo 2 de abril celébrase o Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo. É unha xornada que ten como obxectivo visualizar as persoas con trastorno do espectro do autismo e as súas familias e tamén promover o exercicio efectivo dos seus dereitos. O autismo é unha condición de orixe neurobiolóxico que afecta a configuración do sistema nervioso e o funcionamento do cerebro. Acompaña a persoa ao longo de toda a súa vida e afecta fundamentalmente a dúas áreas do funcionamento personal. Por unha parte, a comunicación e a interacción social e, por outra parte, a flexibilidade do pensamento e do comportamento. É unha realidade moi presente na nosa sociedade. Os datos de prevalencia falan dun caso de TEA por cada 100 habitantes. Logo sería fácil inferir que en Lalín estaríamos a falar dunha cifra aproximada de 200 casos e, se temos en conta o impacto nas familias, pois estaríamos a falar dun mínimo de 600 veciños e veciñas que teñen contacto directo co autismo na nosa vila. Ben, o primeiro que nos ven á cabeza a todos cando falamos de accesibilidade son as barreiras físicas, as barreiras arquitectónicas, non? Que impiden que as persoas con mobilidade reducida pois accedan con seguridade os espazos públicos e privados. Lamentablemente, hai outro tipo de barreiras que, ainda por riba, son menos evidentes, pero que igualmente dificultan o acceso de veciños e veciñas e particularmente das persoas con TEA aos espazos públicos, e son as barreiras sensoriais.
E deso trata esta moción, de desenvolver unha estrategia local de autismo que facilite a accesibilidade das persoas con TEA e do seu entorno, das súas familias, aos espazos públicos, os parques, o concello, os museos, o observatorio, etc. etc. Unha estrategia local do autismo ten que ir moito máis alá de colocar pictogramas nos edificios públicos, que tamén son importantes. É moi importante escoitar as familias e a xente que traballa con persoas con TEA. Precisamente estes días, falando con familiares, con orientadores e con algún traballador social, decateime de que todos coincidían en que un dos maiores problemas cos que se atopan diariamente é a falta de información que ten a sociedade, que temos, sobre este asunto. E por eso, entre outras cousas, é importante que hoxe estemos falando aquí de autismo. E, por outra parte, xa para rematar nesta primeira intervención, eu creo de verdade que este tipo de políticas son as que definen unha sociedade. Este tipo de políticas ou a ausencia destas políticas. Hoxe temos a oportunidade de ser útiles aos nosos veciños, podemos facilitar a vida, pero, sobre todo, temos unha oportunidade de que a LIN sexa mellor do que é. E, por ahora, nada máis. Moitas grazas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Ben, nós imos votar a favor da moción do PSOE porque sempre o facemos e o faremos cando as iniciativas que se tomen sexan en favor dos veciños e das veciñas, sendo precisas e abogando pola igualdade entre todos e a todas. Unha accesibilidade universal é un dereito polo que debemos traballar en favor disto. E neste caso é imprescindible, como decía o compañeiro, incorporar os criterios de deseño universal na planificación dos entornos, dos espazos públicos, e incorporar sistemas universais de sinalización, de orientación, e a información debe ter un formato de lectura fácil, un formato para todos e para todas das tecnoloxías da información e da comunicación. Sempre podemos facer máis do que facemos para mellorar a vida dos veciños no noso concello e, sobre todo, ademais de poder facelo, debemos intentalo, neste caso, ou no que sexa, por suposto. E nada máis. Gracias, Ariadna. Turno para compromiso. Ten a palabra Iria Fernández. Bos días a todos e a todos, antes de nada. Adaptar a sociedade para as persoas con TEA é algo necesario para que poidan acceder a participar nos diferentes contextos sociais. É unha moción que xa o Ministerio de Dereitos Sociais e a Xenda 2030 aprobou un acordo onde aproba o primeiro Plan de Acción Estratégica Española en trastorno do espectro autista, o 5 de xullo de 2023. As medidas que os compañeros do PSOE piden están ben, pero gustaríanos que se concretara algo máis, é dicir, onde e como, pero polo que acabo de escoitar, algo xa comentaches de tema de pictográficos, lectura fácil e demais, que iso aquí na moción non viña escrito, pero agora comentáchelo. E dende Compromiso vamos a apoiar esta moción e vamos a votar a favor, nada máis. Gracias. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Noelia Seijas. Bos días a todos e a todas. Quero comezar destacando o compromiso constante que se mantivo desde o Goberno municipal en canto á integración de todos os colectivos, especialmente aqueles que afrontan desafíos relacionados con calquera tipo de necesidade especial. Non só nos referimos ás persoas que afectadas por un trastorno de espectro autista, senón tamén a todas aquelas que padecen calquera tipo de diversidade funcional. É importante sinalar que apoiaremos esta moción ao igual que calquera outra iniciativa que promova a inclusión na sociedade de persoas con necesidades especiais. Sen embargo, non pretendemos entrar nun debate sobre este tema, xa que é un feito innegable que se estivo a traballar na súa integración. Permítanme demostrar isto cun exemplo que estou segura de que todos teñen presente. Nos campamentos infantís dos últimos anos destinamos prazas específicas para persoas con discapacidade, algo que antes de 2019 non se contemplara. Esta medida foi fundamental para evitar exclusións e garantir que todos os nenos e nenas, independentemente das súas necesidades, poidan participar e gozar destas actividades. E este é só un dos moitos exemplos que demostran o noso compromiso coa máxima integración e inclusión. En resumo, queremos reiterar o noso apoio favorable a esta moción e destacar que continuaremos a traballar na integración de todas as persoas con necesidades especiais,
falando concretamente, por exemplo, do TEA, unha das opcións para mellorar os espazos públicos pódese colocar algún tipo de pictogramas e outras medidas que se poden levar a cabo. Por a miña parte, nada máis. Gracias, Noelia. Turno para Anxo Álvarez. Sí. Vale, moitas grazas a todos. Bueno, primeiro, precisamente a intención é non decir nós, decir, vamos poñer uns pictogramas, sino realizar unha estrategia, o sea, que a desenvolvan expertos. Isto xa existe, e que sexan eles os que digan, porque eu diría posiblemente, vamos poñer uns pictogramas, como fixo algún concello, e chamar a prensa nun paso de peóns, e está moi ben, pero que realmente moitas familias, e falando coas familias, dirán, a nos o que nos gustaría é que a xente, por exemplo, non teña medo dos nosos rapaces ou cosas polo estilo. Quero dicir, o que o mellor para nós é evidente, para a xente que traballa con persoas con TEA, para as familias, pois quizáis eles teñen outro tipo de necesidades. Eu creo que non pode quedar a criterio de ningún de nós decir, no, pois vou facer isto, vou iluminar de azul, que está moi ben facelo, todo isto. Eu creo que hai iniciativas aquí que está moi ben, o tema da música, quitar a música, non? Creo que non é un día tal. Todas estas cousas está moi ben, pero creo que nós o que pedimos é ir un paso máis alá, non? Establecer unha estrategia que a partir de agora todo o que se faga, con os expertos, digan, oye, pois podemos mellorar aquí, podemos mellorar aquí, podemos mellorar aquí. Cada vez que se faga un novo edificio, cada vez que se teña que implementar señalética, que se teñan en conta estas historias. Cada vez que se fai, como se teñen feito aquí, campañas, pois non sei, creo que se fixo algunha contra o consumo de drogas ou contra temas deste estilo. Oye, pois o mellor hai que facer unha campaña informativa. O mellor tamén hai que facilitar a xente que está de cara ao público no Concello de Lalín, no conservatorio, nos museos. Igual hai que facer unha xornada ou dúas xornadas para explicarles, pois, oye, como levar unha visita na que hai persoas con discapacidade, non? Eu creo que isto é moi importante que o teñamos en conta, non? Que as ideas que podemos ter todos están moi ben, pero que creo que o mellor é que sexan uns expertos, e hai fundacións moi boas en Galicia que traballan con este tema e que realizan este traballo. E nada máis, moitas gracias a todos. Bueno, sí, perdón, unha cousa máis. Xa aprobamos aquí mocións nosas que recorde o tema do Consello da Muller, o dos bonos de comercio. Os bonos de comercio, eu quero recordar que se puxeron en marcha nun contexto de pandemia en poucos meses noutros concellos. Eu non digo que os haya que poñer en marcha agora, inmediatamente, posiblemente non sea unha boa época, pero sí que é certo que nos gustaría ter destas cousas, oye, ver que van avanzando. Vale, entón, nos imos estar pendientes de que, por exemplo, esta estrategia, se hoxe votamos todos aquí, estamos a favor, oye, que simplemente de verdade, vale? Moitas gracias. Estamos todos de acordo, nada que engadir. Votamos. Como? En aprobar as mocións e depois non facer. Non sei que facedes bonos, polo menos aprobamos as mocións, vostedes nin eso. E depois non executades ningún. Sí. Ben se veu que executamos, xa que non. Xa valoraremos. Neste mandato todo o que levades a aprobar e depois non facedes nada. A ver, Paco, de momento deixame facer a política do PP, facémola nós, e ti falla do bloque que che chega moito. Eu poderei, como BNG, opinar, non? Ah, sí, claro. Como BNG podes opinar, como Paco Vilariños e como BNG xa teña miñas dúdas. Bueno. Votos emitidos 21, apróbase a todos a favor, aprobámoslo por unanimidade. Imos co punto a moción do BNG relativa á mellora do servicio de correos de Lalín. Ten a palabra? Non, que non che puxen, ainda non che puxen a marquei a palabra. Que non, Paco, que ainda non che dei a palabra. Claro, pero é o que che toca. A ver, eu estaba che preguntando a quen lle dou a palabra, a ti ou a Ariana. Moi ben. Non queres ir? Agora sí. Ben, sí, cóstalle. Ben, nós nesta moción, pois, bueno, parece que é un problema o tema de como se atopa a situación do reparto de correos e do seu persoal novo. Para nós non é algo novo, xa lembrar que o pasado ano trouxemos aquí unha iniciativa ao respecto, só que é máis que evidente que cada vez se está facendo máis importante e agravando o dito problema.
Nós nesta iniciativa, que obviamente xa na súa redacción fomos cuidadosos e que os propios traballadores e traballadoras trasladaron os problemas que teñen os distintos grupos municipais, o que pretendemos é obviamente non só a súa aprobación por este pleno, sino buscamos a unanimidade para que teña maior peso, non? E a defendemos en dúas perspectivas claras, non? O que é, por un lado, a defensa a nivel social do que é un servizo postal universal, pois ese dereito a poder, bueno, pois calquer veciño e veciña pois ter ese reparto 5 días a semana independentemente de onde resida, e independentemente de onde resida significa da igual que viva no centro de Lalín que nun lugar dunha das parroquias máis alonxadas do noso concello, e que precisamente quen ten a encomenda de levar isto adiante pois é a empresa de Correos, non? E é imposible que estes obxectivos se consigan, que obviamente non se están conseguindo, porque se os responsables de leválo adiante, os que o fan realidade, como son os traballadores e traballadoras, pois non teñen as condicións favorables e dignas para facelo realidade, pois o que está acontecendo é, obviamente, que a cidadanía no seu conxunto pois non poda, desde logo, ter un servizo de correos en condicións e que, obviamente, os traballadores e traballadoras tampouco teñan as condicións axeitadas para desenvolver o seu traballo. E nós, obviamente, temos un concepto clarísimo do que ten que ser, ademais, o servizo. Entendemos que ten que ser un servizo público frente a desde logo, bueno, pois a iniciativas desde fai moitos anos que os distintos gobernos de Madrid levan iniciado para privatizalo. Nos creemos que é o único que fai mermar a calidade do servicio e das condicións laborais. Nos temos unha unidade de reparto en Lalín que está composta por 4 concellos, Lalín, Golada, Rodeiro e Dozón, que tiña 23 carteiros, bueno, pois 7 urbanos e 16 rurais, e que desde o 23 de outubro do pasado ano, pois só están cobertas destas 23 prazas 19, non? Debido a que contamos con 4 menos por xubilacións ou traslados e que evidentemente perderonse porque non foron cobertas. E ni máis ni menos que estes 4 concellos suman a friolera de 26.000 veciños e veciñas os que teñen que ser atendidos e unha extensión espectacular de 703 kilómetros cadrados. Claro, se legislar desde Madrid para Madrid ou para Barcelona ou para outras cidades é moi distinto que legislar para este país, non? Claro, se nos damos conta, vemos dos datos que falan por si só, que o 49% dos núcleos de poboación do Estado español están en Galiza e que tamén en Galiza está o 77% das parroquias de todo o Estado español. Obviamente, é moi distinto levar adiante o traballo no noso país e neste concello e comarca con, bueno, pois, obviamente, os criterios de dispersión tan grandes que hai de extensión, incluso de envellecemento da poboación, en núcleos onde está, pois, todo, obviamente, moito máis concentrado, non? Bueno, pois, para nós é moi importante que todo este persoal aumente, que as condicións, obviamente, se melloren, que estamos falando que na práctica, porque obviamente por baixas vacacións tampouco se cubren, que na práctica deste persoal que dixen, pois moitas veces están exclusivamente para cubrir todo isto que dixen anteriormente, 16, 17 carteros, e iso obviamente a calquer persoa con mínimo de sentido común ve que é unha auténtica locura, que é unha situación onde o persoal está totalmente saturado e é un servizo que ademais que está moi ben. Pídolle que me dé un minuto máis. É un servizo que, ademais, está moi ben valorado polo conxunto da poboación, pero non precisamente porque este dotado das condicións dignas, senón, desde logo, ten esa boa valoración pola entrega, pola profesionalidade e o compromiso que os traballadores e traballadoras fan no seu día a día, non? E que, ademais,
hai decisións totalmente incomprensibles, non? Que podemos falar no segundo turno, que desde logo non van dirixidas en ningún momento a que a cidadanía teña un mellor servicio e se cumpla, xa non que se mellore, senón que se cumpla ese servizo postal universal, senón que vai dirixido a todo o contrario, non? E, obviamente, nos insisto, nesa doble vertente, tanto de que a cidadanía teña un mellor servizo como algo para nós fundamental que os traballadores e traballadoras se lles dote das condicións idóneas para leválo adiante é no que facemos esta proposta ao Pleno. Ademais, obviamente, de trasladalo como fixemos desde o BNG ás distintas institucións, tanto do Estado como vai ser na Xunta, para que varíe a situación actual, porque entendemos que é totalmente inasumible e que está tendo unhas consecuencias moi negativas, tanto no aspecto laboral como tamén no aspecto, obviamente, do conxunto da cidadanía, hora de ter un servicio moito máis mermado. Moitas gracias, Paco. Turno para a SOE, quedan a palabra. Alba Forno. Bueno, a verdade é que nos últimos tempos os traballadores e traballadoras de Correos están mostrando e facendo pública a súa problemática laboral. Hoxe mesmo vimos a entrada do Pleno que estaban a manifestarse diante do Concello e dende o noso grupo municipal xa nos reunimos cos traballadores de reparto de Correos de Lalín un par de veces. Imos, por suposto, apoialos nas súas demandas, que ademais comprendemos perfectamente. Onte mesmo tamén mantivamos unha segunda reunión na que contamos con David Regades, que é deputado no Congreso, e Gorka Gómez, que é deputado provincial, para escoitar e trasladar as súas demandas. É que non estamos a falar dunha empresa calquera, senón dunha empresa pública, neste caso, a máis grande do Estado. E, como tal, ten que dar o servicio para o que está destinada. Ben, teña que levar unha carta ou un cento delas a MOA ou a Rodís, porque senón o que implica é que non só se ven afectados por esta situación os traballadores e traballadoras de Correos, senón que son os veciños e veciñas de Lalín os que sofren as consecuencias ao non contar cun servizo que se fai nas condicións oportunas. Dende aquí aténdese, como xa ben dixo Paco Hilariño, a Lalín, o lado do Zón e Rodeiro, que en conxunto teñen unha extensión considerable, con moito rural, moito camiño estreito e complexo, no que recorrer repartindo distancias de máis de 100 km, como teñen que facer os carteiros, non é cousa de pouco tempo. E o que non podemos permitir é que o servicio vai empeorando, senón xa sabemos como acaba a cousa. Empeza empeorando e acabamos en ese servicio. E tampouco podemos facer oídos xordos diante da carga de traballo que comentan os traballadores de Correos que sofren despois de varios anos sen cubrir 4 das plazas dos que se trasladaron ou xubilaron a maiores das vacacións ou baixas laborais de compañeros e compañeras. É certo que sí que baixou a carga de traballo de correo postal, pero esa baixada de carga de traballo é suplida pola paquetería, polo cobro de recibos, etc., polo que tamén se apostou dende o Goberno Central para atender as zonas rurais. Desta maneira, os que quedan traballando teñen que asumir as áreas de reparto dos compañeros que faltan e dos que non se cubren, o que fai que a súa carga de traballo sexa moito maior, e máis cando falamos de paquetería ou notificacións que teñen data de entrega. Como digo, non podemos permitir que o servicio siga empeorando porque acabará mal. Se queremos que o rural non pase a estar totalmente despoboado, debemos cuidar os poucos servicios que ainda teñen. E a min gustaríame que o alcalde, que é o noso representante, Crespo, falara con Del Río Tembrás, que, se non me equivoco, é o xerente de zona, que o convide a vir a Lalín para falar desta situación, trasladarlle a problemática e incluso que escoite as demandas dos traballadores e traballadoras. Eu, dende logo, faríao, se estivese no seu sitio. Moitas gracias. Eu lle vou dicir o que vou facer. É o que debe facer vostede. É o que debe facer vostede como representante aquí en Lalín do partido que goberna España. O sea, poñerlle deberes aos máis está ben. A un ningún. Eu poñolle deberes aos máis. Dicíame o abuelo, levántense e vayan. Facer o traballo que me toca a min, claro. Claro, ela vostede non ten un representante provincial, un representante autonómico e non o pode facer igual. Independentemente. Sí, sí, pero hai outras fórmulas. Agora lles vou explicar eu. Turno para Rafael Cuña, ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, dar a benvida aos traballadores e traballadoras de Correos presentes nas salas, aos que mostramos a nosa solidaridade
e creo que imos camiño en este pleno de aprobar por consenso, espero, as súas peticións en base á moción que presenta o BNG, que xa decimos que estamos absolutamente a favor. Eu tamén tiven a posibilidade de estar reunido con eles, contaron as súas demandas, moitas das cales xa coñecíamos, lóxicamente, e pareceme absolutamente xustas. Eu creo que demandar en pleno século XXI que haxa un servicio de correos axeitado en un concello eminentemente rural como o de Lalín é o mínimo que se pode facer a Dirección Xeral de Correos e que lle dé aos medios precisamente aos seus traballadores, tanto en cuestión de turnos como ter, pois, como leo na moción do BNG, as furgonetas para poder facer mellor o reparto, eu creo que é unha cuestión pois absolutamente evidente. O sea, polo tanto, comunicarlles a eles que están presentes en esta sala que teñen noso modesto apoio. E despois decirlle, el señor alcalde sabe que a nosa relación é boa, eu intento que, estou seguro que vai ser sendo boa, moi boa nos próximos tempos, que eu non quero facer de abogado do diaño, non? Pero que un representante da oposición que lle diga a máxima autoridade do pobo de Lalín, escollida polos veciños e veciñas de Lalín, ou que lle faga unha proposta para que se reúna con determinadas persoas, non o pode tomar como unha afrenta persoal, porque eu creo que a contestación que lle acaba de dar a voceira do PSOE extralimitase un poquinho. A mí pareceme absolutamente normal o que acaba de facer a voceira do PSOE. Digo yo do xeito máis constructivo posible. Vostede é o representante de todos e todas, tamén dos que podemos non estar de acordo con vostede en un momento dado, sobre todo no período electoral, non? É así. Polo tanto, pois, unha vez máis, trasladarlle aquí a todos os presentes o noso modesto apoio. Queremos que as vosas reivindicacións son máis que xustas e agardemos que os mecanismos necesarios por parte, primeiro, da aprobación da moción en este Concello, e despois que as reivindicacións cheguen a aqueles foros nos que teñen que solventar esta penosa situación, pois se poda facer o antes posible. Moitas gracias. Turno para o noso portavoz, Abelino Souto. Ben, moi bons días a todos. En primeiro lugar, pois, desde o Goberno creo que é importante e crucial pois, destacar o papel fundamental que ten Correos tanto na comunicación como na distribución de bens e, sobre todo, pois, ese papel fundamental que ten na cohesión territorial, sobre todo pois, nun concello tan rural como a de Lalín. En segundo lugar, tamén, pois, o Goberno queremos aproveitar para poñer en valor pois, o traballo do persoal todo de Correos, que, sin dúbida, en moitas casas das aldeas pois, xa son unha parte máis ou xa hai moita confianza. Eu vexo, por exemplo, pois, na miña casa que a persoa de Correos pois, ten unha magnífica relación pois, con miña abuela ou con miña nai, que sempre son as que lle saen, e así pasa na maioría das casas do rural e que sempre pois, hai unha relación máis alá coa xente de Correos e poñer en valor ese traballo. En terceiro lugar, pois, tamén creo que é importante recordar, e ademais, pois, ao fío do que dicía a portavoz do Partido Socialista, pois o traballo desde o Goberno. Nós vamos a apoiar esta moción, pero non é menos certo que o alcalde pois, xa se reuniu cos traballadores de Correos e, ademais, que vostede nombraba a José del Río Tembras, o gerente de Correos para esta zona, pois o alcalde xa se dirixiu a él mediante de forma escrita, xa teño aquí, o día 11 de marzo, solicitándolle e mandándolle as reivindicacións de Correos, e non só a él, senón tamén a Pedro Suárez García, o presidente da Sociedade Estatal de Correos, que tamén lle mandou esas reivindicacións e, ademais, pois, o alcalde lle solicita unha reunión de forma formal para poder trasladarlle as reivindicacións do persoal de Correos de Lalín. Co cal, que nos diga a nós, que nos poña nos deberes, dicirlle que pola nosa parte, pola parte do Goberno, xa están feitos. E, ademais, tamén recordarlle que vostede, supoño que terá presente, pertence ao Partido Socialista, que é o que está a gobernar neste momento o Goberno do Estado e que ten as competencias en Correos. Co cal, eu creo que vostede tamén, aparte de vir aquí e dicir que moi ben, pois creo que poden facer algo máis con unha reunión con un diputado, porque vostedes teñen a responsabilidade, e, sobre todo, aquí en Lalín, que presumen tanto de ter eurodiputados e de ter tanta influencia, pois creo que vostedes poden facer esa presión necesaria para que mellore bastante a xestión que está facendo o Partido Socialista desde Correos. En definitiva, xa para ir concluindo, nós apoiamos as reivindicacións do persoal todo de Correos de Lalín, por parte do Goberno, especialmente
despois do alcalde, pois vaise a traballar e en trasladar estas deficiencias que teñen para que teñan esas melloras, porque ademais nós creemos que Correos é unha columna vertebral fundamental para o noso rural e para o noso concello. Gracias. Gracias, Abelino. Turno para Paco Vilariño. Unanimidade, xa está. Se todo o mundo vai votar a favor, perfecto. Ben, pois entón termino eu. Home, non me entendan vostedes mal. Primeiro, a ver se aquí vou ter que cambiar a forma de presidir os plenos, que ao mellor non sería máis malo, pero primeiro, eu quero que quede claro que eu non lle poño deberes a ninguén, pero me fastidia que mos poñan a min cando eu podo fazer máis, na miña parte, cada pau que aguanta a súa vela. Quero tamén disculparme con Paco Vilariño, porque cando lle dixen unha cousa a Paco Vilariño e outra cousa o bloque e a Paco Vilariño en Lalín case son a mesma cousa, porque leva aí toda a vida e todo o que salga do bloque en Lalín será herdanza del e fillos del. Por lo tanto, agora ten unha diputada autonómica, que foi el que na fichou para traer as listas de aquí, gracias a darlle esa notoriedade pública, pois hoxe é diputada, co cal para Lalín tamén é unha honra ter un diputado, inda que a min sea dun partido contrario ao meu, pero creo que para Lalín é bon, polo tanto, nese aspecto, Paco, disculpas porque ti, cando se fala en nombre do bloque, pois, sin duda, é esa referencia que ten nun Lalín, senón eu creo que a nosa comarca. O mesmo me pode pasar a min neste momento pois co meu partido, co Partido Popular. Estamos todos de acordo. Por certo, Abelino, o responsable de Correos é Pedro Saura. Eu non entendi o apellido, cambiaxo, ou entendiche ou mal. Vale, é igual. Bueno, Pedro Saura. Eu coñezo porque da outra vez cando estuve no Senado, pois tuve en relación con el, porque eu era presidente da Comisión do Fomento, e tiña cada 15 días unha reunión pequeniña con el. Eu pedinlle unha audiencia, aparte de mandarlle a carta pertinente que había quedado cos de Correos, mandei a carta pertinente aos dous responsables que habíamos acordado, pactámola cos responsables sindicales de Correos, mandouse esa carta pactada, e eu a maiores pedinlle oficiosamente, non oficialmente, que yo explicaba, brindeime a explicarlo para explicarlle cal é a problemática do de Lalín. Se Pedro Saura ao final me concede esa entrevista, pois si falarei cos de Correos, obviamente, e direille que vou a velo tal día, sempre cando me conceda, que como digo, ás veces non é fácil porque están con problemas como podemos estar outros noutro momento. E non me entendan mal o do PSOE, que eu non digo que eu estou disposto a reunirme con quen faga falta, eso non é o meu problema. Eu padecerei de outros males, dese non. Por lo tanto, eu reunirme con quen faga falta, pero mire unha cousa. Quen está gobernando Madrid, Alba, recórdolle que é o Partido Socialista. E recórdolle que quen viría a vostedes se agora mesmo estuvera gobernando o PP en Madrid de botarnos o morto ao lombo ao PP daqui do Concello. Iso non teño ninguna dúbida, porque non o fan agora, fixarono sempre. Por lo tanto, se agora mesmo en vez de estar gobernando o PSOE en Madrid, que é o responsable, e eu que pode arreglar isto, quen pode arreglar isto neste momento é o Goberno de Madrid. Non o pode arreglar ningún outro. E o Goberno de Madrid é o seu partido. Entón, eu imagínome que non vería a ustedes desgañitarse, cousa que eu non estou facendo, se gobernara, o Partido Popular en Madrid. Se nestes momentos estuvera Feijóo gobernando, que había esa posibilidade no seu momento, que non viría a vostedes poñéndonos deberes por activa e por pasiva, dicindo que a culpa de que o Correos de Lalín este mermado dentro das súas huestes é por culpa do Partido Popular de Lalín que non fai a presión suficiente sobre os seus... Sí, pero non foi exactamente así. É vostede sabio. Por lo tanto, a ver, eu sei que, eu xa lle digo, por miña parte estou disposto a reunirme con quen faga falta. Eu pedi unha reunión, non como alcalde, que probablemente en Madera, pero como senador, con Pedro Saura. Se me concede, farei xestión. Se non me concede, queda a carta por escrito que se xa ten. Pero vostedes poden fazer outras cousas, porque eu vin outro día no medio de comunicación que veo aquí o señor Regades. O señor Regades, ainda coincidín outro día con el, é o máximo responsable do partido na provincia de Pontevedra. Eu aseguro-lle que o máximo responsable, que además é diputado nacional do partido en Pontevedra, con Saura ten acceso a él sin problema ningún. Como tiría eu se fora do meu partido. Porque eu digolle que eu son senador
hai un problema con algún departamento de Madrid, non mo resolverá, pero que me reciba ao momento seguro. Ao momento non, pero rapidamente. Por que? Porque ele é o máximo responsable do PSOE en Pontevedra, que ademais é diputado. Así que ele ten línea directa con Pedro seguro, con Saura seguro, non teño ninguna dúbida. En todo caso, eu fago o que me pidan desde Correo nese aspecto, porque considero a reivindicación xusta, xa o dixen na reunión que tuve con eles, e, por suposto, por a miña xestión non vai quedar, porque o problema de escasez de persoal en moitos departamentos é algo evidente e non é fácil de solucionar as cousas como son. Non é un tema menor, non é tan fácil como pode parecer, que é unha decisión que hoxe eu digo vou meter máis persoal e meto non, son moitas as trabas que hai que superar, pero o que está xestionando, pois tocaralle. Así que nós imos votar a favor. A min que me digan os de Correos, non a responsable do PSOE a quen queren que chame, e eu chamo sin ningún problema, e eu a do PSOE sí que, como ela me puxa a min deberes, eu lle digo que fale co señor Regades, e que o señor Regades, como diputado nacional, ten acceso directo ao señor Pedro Saura, sin dúbida de ninguna clase. Moitas gracias e votamos. Faltame o teu voto, Alba. Ahora xa está. Teresa Varela. Ahora xa estamos todos. Votos emitidos 21, a favor 21, e apróbase por unanimidade. Moitas gracias. No, está equivocado, No, na primeira non é seguro, Sí, eu creo que sí. A ver, eu creo que estades equivocados. Ariana, vai-te ao diario de sesións e miro. Porque aseguro-che que eu non sei cantas, pero máis de 2 e de 3 sí, creo, Dúas como mínimo. A ver, a legislatura, o mandato empezou en maio, en junio. Pero sí. Outra cousa é que non salira por unanimidade, porque houve algunha que nós votamos a favor e creo que alguén se estuvo, Houve algunha onde nós votamos a favor e creo que alguén se estuvo. Eu non recordo, pero... Mira, como mínimo eu recordo 3, Ariana. O punto 9 é por urxencia, traemos un punto por urxencia antes de rogos e preguntas, que é unha proposición de modificación de compraventa da adquisición dos inmobles de destino a equipamento público da área de reparto 26. Ten a palabra Maripaz. Non, iba a intervir a Belín. Vai intervir a Belín. Vale. Abelino, vas a intervir ti, dime Maripaz. Pero poñedevos de acordo. Sí, pero se está. Interven Abelino. Vale. Abelino, tens a palabra. Ben, como dixo o alcalde, pois trátase de unha modificación pola adquisición da Gran Plaza e, bueno, pois o que se vai a tomar daqui de acordo, pois como ven na proposta de acordo, en primeiro lugar, pois é esa variación na adquisición, bueno, no importe económico da adquisición da Gran Plaza, que se aminora en 400.000 euros polo desconto dese camiño. En segundo lugar, o que se modifica é que se chegou a acordo cos propietarios, eses propietarios que representan que teñen menos dun 1% de propiedade, pois que se lle pague esa cuantía, que como ven son cuantías pequeniñas, que se lle paguen a cuantía da súa propiedade nunha única anualidade que se vai a realizar este ano e que se lle pagará pois ese 100%. E logo, pois, por último, tamase o acordo de que as escrituras notariais que vostedes van a xuntas aí no acordo, pois que se registren no rexistro da propiedade e no inventario de bens municipais, e ese é pois o acordo que se vai a tomar hoxe con respecto pois a Gran Plaza, que basicamente o máis importante é ese acordo que se tivo cos propietarios, que eses que teñen menos do 1%, de que se lle pague pois o correspondente na anualidade agora do ano 2024.
Vale, bueno, neste salón xa logo se fala tanto da Gran Praza como de Cataluña. Bueno, e é lóxico, porque son asuntos de vital interés para os veciños e as veciñas de Lalín. Antes eran 2 millóns, é que póñome nerviosa cando falo destas cantidades, 2.500.000 euros e agora son 2.180.000 aproximadamente. E teremos que estar contentos, imagínome. Vos falades de millóns de euros cunha facilidade e cunha banalización que eu creo que o facedes porque non son vosos, porque se foran vosos, quen vos vería? Nin respetade os cartos que tedes, nin a quen vos los dá. Volvemos a insistir, dende o BNG, para ser coherentes coa postura que tivemos sempre, de verdade imos pagar 2 millóns de euros por 2.900 metros cadrados e 2 casas. Necesitamos isto. Para que todos nos fagamos unha idea, eses metros cadrados son 1/3 do Manuel Anxo Cortizo, pero vos non credes que isto é un auténtico dispendio. Si, non pecha a risa, pero é verdad. Facedes de inmobiliaria, enriquecedes aínda máis aos vendedores desa propiedade e vos disfrazades isto con boa intención, vale, de crear un espazo para os veciños e as veciñas. Vos, que ides na cola ou na maior parte dos casos á contra de políticas que favorezan e estén pensadas para a xente, para os peóns, de políticas que avanzan en modelos de vila máis acolledores e máis útiles, que faciliten a vida dos veciños e das veciñas. E disfrazades a Gran Praza disto. Isto é un pelotazo dos vosos, aos que estades acostumbrados. Haberá necesidade de reventar 2 millóns de euros en 2 casas, meterlle la pala, allanar, que xa vos estou vendo, como dicías ti, pierna sobre pierna na plaza mirando as palas, levar todo por diante. E facer este proxecto que está completamente fora de lógica, pero haberá necesidade. Vos xogades cos cartos e que a xente tamén. Imagino que a plaza que temos é o xersei de bolas ese que falaba Pablo e a Gran Plaza é o xersei novo, pero vai a xersei, vai a xersei. Xa pode ter música. Volvo vos recordar que che gustou moito a metáfora, que lle gustou moito, perdón, vou tratar de vostede, dos parásitos chupadores de sangue. Preguntádelle aos veciños do rural, por exemplo, preguntádelle pola Gran Plaza, preguntádelle e despois decidelle que non tedes un peso para arreglar unha pista, que non tedes un peso para arreglar os camiños agrícolas, que están intransitables, volvo a recordar, Pepe, e que non se pode porque non hai con que. Dicídelle que non hai cartos para a gimnasia do rural, dicídelle que non tedes cartos para os sumidoiros, que non tedes cartos para a traída, que non tedes cartos a pesar dos impostos que subiron, que os servicios son menores. Dicídelle e faládelle da Gran Plaza. Escoitado aos vosos votantes, ao voso maior nicho de votantes, a ver que opina. Cando teñen 30 anos de atraso nalgúnas parcelarias. Faládelle á xente das pistas de atletismo. Isto é unha estafa que nos vai endebedar a todos e vos estades pensando no gran proxecto. Vos confundides a maioría absoluta, o facer como dá a gana, os cartos de todos. E despois andades presumindo de grandes xestores. Deixa un minuto. Por favor. E viña no... Espera. Viña no papelorio este Vale, viña no papelorio este todo que nos entregastes o plan máis provincia, co que a Deputación vai colaborar na adquisición deses terreos. Na adquisición dos terreos, non logo na obra. Preguntade na Xunta ou na Deputación, se hai un plan que se chame máis sentidiño e pedidio, porque por necesidade ámbolo, E remato. Moitas gracias, Alba. Perdón, moitas gracias, Ariana. Turno para o SOE. Alba, ti ou... Te a palabra. Bueno, nós non imos dicir nada novo neste tema, creo que xa comentamos moitas veces nos últimos meses, creo que no último ano, non estamos a favor da Gran Praza, creemos que non é unha infraestructura prioritaria nos tempos que corren en Lalín, vostedes siguen creendo no mesmo modelo de vila, nun modelo basado no cemento, no formigón, nos grandes mamotretos, en tirar con todo o patrimonio, en lugar
pois de conservalo. E nós non podemos estar a favor disto. Nós apostamos por arranxar e humanizar a contorna da Praza da Igrexa, eso sí que estamos de acordo. A chamada con Gostra, pois tamén habería que arranxala, pero non creemos que tirar todo e facer unha gran praza pois sexa solución ninguna. Temos outro modelo de vila que evidentemente non concorda co que teñen vostedes e con este tipo de actuacións. Hai moitas cuestións que creemos que son prioritarias en Lalín e que merecen melloras, dende logo, pois non é unha gran praza. Estou convencida de que se lle preguntan aos veciños e veciñas se é máis importante ter unha gran praza ou, non sei, pois ter un médico de cabeceira que os atenda en menos de 15 días, pois igual non escollen a gran plaza. Se lle preguntamos se prefiren arranxar as deficiencias nas instalacións deportivas ou unha gran praza, estou convencida de que escollerán a arranxar as deficiencias nas instalacións, ou podo falar das pistas que xa comentou antes a Ariana, que algunhas levan 3 décadas coa mesma capa de asfalto, ou incluso para a xente máis nova polos horarios da biblioteca, becas, etcétera, etcétera, etcétera. E é que estamos a falar de 2,5 millóns de euros e 2,5 millóns só para a adquisición dos terreos, porque a maiores haberá que facer a obra e construíla. E claro, para manter eses números, despois teñen que recorrer a subirlle os impostos aos veciños e veciñas, porque, dende logo, as obras estratosféricas hai que pagalas. E xa o dixemos antes, obras estratosféricas hoxe, subida de impostos mañá. Como falaba antes Ariana tamén, a compra destes terreos vai se facer a través do programa Mais Provincia, creo que se chama agora, que é o antigo Plan Concellos da Deputación, e vemos como en algún concello da contorna, por exemplo, a Estrada, había outro día que destinaban, creo que eran máis de 600.000 euros, se falo de memoria, en programas para fomento do emprego, mentres aquí vamos destinar boa parte do Plan Mais Provincia a comprar a gran praza ou a comprar outro tipo de terreos. Eu creo que é unha diferencia considerable, e se lle preguntamos aos veciños se prefieren emprego ou se prefieren unha gran praza, eu creo que non vai apostar ninguén pola gran praza. E remato. Moitas gracias. Turno para compromiso. Non hai intervencións. Ten a palabra Avelino. Ben, falando no mismo, quero contextualizar unhas cuantas cuestións, non? Eu xa lle dixo un día nun pleno, e a verdade é que vou repetir prácticamente a miña intervención do que xa teño dito máis veces, non? A Gran Plaza, e sobre todo vostedes do Bloque e do PSOE, converteron a vostedes nun gran plebiscito nas eleccións municipais. E esa é a mellor resposta que lle poido dar. Vostedes estaban todos os días das eleccións municipais ca Gran Plaza. E o resultado das eleccións, pois xa saben vostedes cal foi. Despois das nacionales, pois tamén xa sabemos cales son os resultados, e das autonómicas tamén, que, por certo, fala a señora do Partido Socialista que aproveitou para criticar a sanidade, para criticar certas outras cousas, que eu estou seguro que hai moito marxen de mellora, pero creo que a veciñanza de Lalín non está moi descontenta ca xestión da Xunta, porque Lalín sacamos un resultado histórico para o Partido Popular e dos concellos de máis de 20.000 habitantes, o Partido Socialista sacou o segundo peor resultado de todo Galicia, co cal aquí en Lalín. Co cal, igual a xente de Lalín non está tan descontenta ca xestión da Xunta. Por outro lado, tamén aproveitando co primeiro punto que facía vostede a crítica, aproveito que vou fiar co primeiro punto do xe do pleno e pido disculpas porque cometí un erro ao ler, nin que fora o primeiro cometo un erro no pleno, e si que o digo. Claro, vostedes critican por un lado a xestión de meter máis de 1 millón de euros en pistas que falábamos no primeiro punto e logo a señora Fernández di que non metemos nada no rural. Pois mire, vostede hoxe estaba criticando a primeira hora da mañán, que a primeira hora estábamos criticando a xestión que facíamos de obras e se vía ainda hoxe como executamos máis de 1 millón de euros en pistas no noso rural. Ou, por exemplo, os 3 millóns de euros que se están executando do alcantarillado. Por suposto que nós que vamos a votar a favor desto, que é un tema de xestión, e tiñamos claro que vostedes non estaban a favor. E, por último, e para rematar, e de verdade que xa non vou entrar iso, que o Partido Socialista de Lalín fale da xestión de subvencións en materia de emprego, que xa o dixen aquí máis veces, dame a risa. A nós que fixemos os máis obradoiros que nunca, que lle sacamos máis rentabilidade que nunca, e sobre todo vostedes que perderon máis de 400.000 euros para políticas activas de emprego de xóvenes. Co cal, cada vez que fale vostede que nos critique a nosa xestión nos programas de emprego, que é as competencias que temos, eu recordarei unha e outra vez a ver quen dos dous se cansa antes de sacar este tema.
porque recórdolle que foron vostedes os que perderon máis de 400.000 euros para políticas de xóvenes de emprego. Moitas gracias. Gracias, Abelino. Ben, eu non vou engadir moito máis do que dixo Abelino, pero sí que, señores do PSOE, deberían facer unha reflexión, deberían facer unha reflexión co que fan vostedes en Lalín cando a nivel municipal foron para baixo, a nivel nacional foron para baixo aquí en Lalín e a nivel autonómico foi o peor resultado probablemente do PSOE de Galicia. Por lo tanto, algunha cousa faremos nós regular ou ben, digo eu, porque nós ahora mesmo a Gran Plaza é un tema que vostedes non ten que extrañarlles, porque, como dixo Abelino, nós sometémolo, sabíamos o que iba a costar antes das municipales. Non é que fóramos ás municipales e logo despois dixemos, ahora vamos comprar a Gran Plaza. Non, é que nós fomos ás eleccións municipales co precio do que costaban os terreos da Gran Plaza. E logo, a demagoxia de Ariana xa é incalculable. Poñer o metro cuadrado, comparalo co Anxo Cortizo, é porque non mo comparas cunha leira ali dos Procallos ou por aí, ou do Souto. E digo eu, claro, é que seguro que ainda sale máis caro. Home, non se pode facer a extrapolación de comparar un metro cuadrado do Anxo Cortizo cun metro cuadrado no ollo de Capón de Lalín. Ben, eu que lle quero dicir é que, a ver, eu respeto a demagoxia, pero non a comparto. Mire, Ariana, vostede ainda é nova nesto e verá vostede como cando vai madurando, que iso non é ninguna crítica, que iso pasounos a todos, dase conta como verá o desde outro prisma, probablemente, ou quero pensalo, porque vostede é observadora, ou iso creo. Por lo tanto, mire, a Gran Plaza foi comprada con luz e taquígrafos. Por qué? Porque dixemos que íbamos comprar xusto nunhas eleccións municipais. E non o poderán negar vostedes. Por lo tanto, nós imos ir para diante da Gran Plaza, pero non critique que non se mete noutras cousas cando desde que houve as eleccións estánse metendo 3 millóns en alcantarillado no rural, estáse meteuse 1,5 millón que con isto que aprobamos hoxe foi 1,2 euros en pistas, desde as municipales. O sea, desde as municipales hasta hoxe fixemos 1,2 millón euros en pistas. Entón, bueno, oiga, non me poña exemplos que non son serios e non son certos. E mire, remato dicindolles unha cousa. Mire, cando fixemos infraestructuras dunha certa dimensión en Lalín, a oposición entre a que estaban vostedes sempre mo criticaron. Criticáronme moi duramente esta infraestructura na que estamos, o Concello. Hoxe é un icono de Lalín. Non o reconocerán, pero é un icono de Lalín. Criticaronmo o Lalín Arena, aí sobre todo o PSOE, aí espabilouse máis o PSOE. Criticaronmo o Lalín Arena, hoxe quen viría a Lalín sigo o Lalín Arena. É dicir, se isto vai a ocurrir igual, eu acepto a crítica, porque miren, se me toca a min inaugurar a Gran Plaza, que ao mellor tocará, ao mellor non, ao mellor non me toca, porque a Gran Plaza, xa lle digo, non se vai facer nun mandato, e ao mellor nin en dous. Non se preocupe, pero o importante é que vai estar a inaugurar. Cando se inaugura a Gran Plaza, eu xa lle digo a Ariana que empezarei dicindo algo así como, ao mellor daqui a lá cambiou unha mentalidade, pero se non me cambia, empezarei dicindo, no, o de perna sobre perna, xo dixen, empezarei dicindo algo así como, moitas grazas a todos os que fixeron posible esta gran infraestructura para a veciñanza de Lalín, e ningún reproche aos que puxeron paus na roda que tamén os houbo. Pero ningún reproche, direino así. E iso, cando diga ningún reproche aos que puxeron paus na roda da Gran Plaza, referireime a vostedes. Non, pero eu estou dicindo ningún reproche. Pero se por vostedes fora, vostede dice que non se faría, verdad? Se vostede... Claro, entón eu direi, cando este feita direi, esta Gran Plaza que os inauguramos aquí, ningún reproche aos que puxeron paus na roda. Non, vou a dedicar a vostedes, a vostedes, non a vostede, a vostedes, ao Bloque, vou a dedicar ao PSOE, sin duda, non teña ninguna dúbida. Estou dicindo que ao mellor non estou na inauguración. A mí gustaríame estar, pero ao mellor non estou.
Porque aí queda un camiño moi longo, aí hai que negociar o casino, aí hai que negociar todo, non é fácil, non é un traballo menor, e logo hai que ter cartos para poderlo facer. Pero dígolle que cando este feita, a xente de Lalín vai aplaudir, non teño ninguna dúbida. Poderei ter dúbida de outras cousas, poderei ter dúbida se funciona o polígono de Catasoso ou non, poderei ter dúbida deso. Agora, que a gran plaza cando este feita, que a xente de Lalín vai na ver ben, non teño ninguna dúbida, asegúrolle. A ver, Ariana, supóñame unha certa preparación política municipal. Si me arriesgo a en plena campaña electoral levar este tema para diante, eu tolo non estou, os coches non me voto, apártolles. Eu apártolle os coches, cando veñen pola carretera aparto, para que non me atropellen. Ben, temos que fazer dúas votacións, votamos primeiro a urxencia e despois, entón, a primeira votación, votamos... Non, pero, eu se queres... Vale, teño o chip da moción, vale. Vamos alá. É que, Paco, case mellor así, porque senón alargamos e non vamos chegar a ninguna conclusión. Nin eu vos vou convencer a vos, nin vos a mí. Pero que millonarios, ó? Que millonarios? Mira, se houberan feito, no seu momento, se houberan feito mira, se no seu momento houberan construído o que ali podían construir legalmente, tirían moitos máis cartos que os que levaron agora. Bueno. No seu momento, bueno, hombre, no seu momento. A ver. É urxencia. No, pero é urxencia do punto, porque ven por urxencia. Ben, votos emitidos 20, a favor 15, compromiso ao Partido Popular, abstención do PSOE, en contra o Bloque Nacionalista Galego. Agora temos que votar de segunda, deixadme que garde aquí a votación. Agora votamos o punto. Votos emitidos 20, a favor 12, en contra 5, en contra, 5, 2 do BNG e 3 do PSOE, e abstencións 3 de compromiso. Queda aprobado por maioría. Rogos e preguntas. Ten a palabra, Paco. Real, que solución, digo, estánnos, bueno, varios veciños e veciñas dicindo que teñen un problema importante a hora de sair cos vehículos do seu garaxe, un problema importante de visibilidade. Entón, que solución se lle vai dar a esa veciñanza para garantir desde logo a seguridade e que non unha obra como esta o que faga e desde logo facer unha rúa xa de por si insegura aínda máis en termos viarios. Tamén saber se van deixar o remate das beiras rúas de como moitas hai ali en Pico que vai, bueno, que xa ocasionou, por certo, algún reventón de roda e si pensan ou explíquennos porque é unha solución efectiva poñer ante a desfeita que fixeron nesta rúa a zona azul en que vai solucionar a desfeita que vostedes fixeron nesta rúa. E unha última, se desde logo a zona azul nesta rúa responde que é o único que nós podemos chegar a entender a un afán única e exclusivamente recaudatorio. Despois, queríamos saber, ante a decisión do Goberno de suprimir a Mesa de Vilanova, cales foron os criterios políticos deste Goberno para suprimir esta mesa electoral e tamén se se reuniron cos veciños e veciñas para saber a súa opinión e tamén se lle trasladaron aos veciños e veciñas de Vilanova
que vostedes nada teñen que ver con esta decisión e que non depende deste goberno cando é máis que evidente que unha decisión política de vostedes. E, por último, un tema do Lalín Arena, que é visto o bochorno de que haxa que trasladar partidos do Lalín Arena para o Pabellón Vello. Ir ao Pabellón Vello é, desde logo, como tuxemos aquí o anterior pleno, algo insufrible. Cando se vai solucionar o estado da pista? Sí. Muy bien. Máis preguntas? Alba, ten a palabra. Anxo ou Alba? É igual. Imos... Dá igual, fago primeiro xa que teño o micro e depois pasas a ti. Na última xunta de goberno, igual que nas anteriores, veñen máis de 10.000 euros da factura reparada para o mantemento de xardíns. Gustaríanos saber se teñen previsto sacar de novo o contrato de xardíns ou se pretenden seguir máis anos actuando en suposto fraude de lei. E se teñen previsto sacalo, para cando. E outra pregunta, da última xunta de goberno que nos pasaron, vemos un pago de unha comida de membros da Dirección Xeral de Política Social nun restaurante daqui de Larín. Pregunto, se isto o temos que pagar nós dende o Concello é porque non o paga a xunta? Vale. Máis preguntas, Anxo. Vamos a ver, en relación co problema que se está a producir, concelleiro de Obras. En relación co problema que está a producir na Wenceslao Calvo Garra por un afundimento da calzada, xa vai para 2 anos que os veciños comunicaron a deficiencia e agora hai un mes que está sinalizado con conos, cando está previsto o seu arranxo. E despois, para o Concelleiro de Obras tamén, no pleno do mes de xaneiro preguntamos polo acondicionamento do camiño que vai ás Casas Vellas, na parroquia de Moneixas, e nese mesmo pleno o Concelleiro de Obras contestou directamente a pregunta explicando que o veciño que solicitaba ese arranxo quería que se fixera con formigón. Pero que os outros veciños non querían formigón e pedían facelo con zahorra, non? Creo que era algo así. A explicación que este veciño nos dá para solicitar expresamente que se faga ese arranxo con formigón e non con outro material é que nesa zona xuntase auga de choiva que ven do agro do Lameiro e, polo tanto, a zahorra non sería o material máis axeitado para esta actuación. Non sabemos se teñen previsto algún tipo de arranxo nese camiño. Ben, en relación ao cambio de ubicación das ITVs móviles, he visto o malestar que hai entre a veciñanza. Sí, empezo outra vez, sí. En relación ao cambio de ubicación das ITVs, non se fixeron as xestións oportunas para que este cambio non se tivera que producir? Por que non se buscou unha solución antes? Confirman que para o próximo ano van a ser instaladas nas parroquias de Cercio e de Vilatuse? Esa é a miña primeira pregunta. A segunda é para a Concelleira de Cultura. En datas pasadas coñeceuse a noticia da doazón ao Concello de Lalín dun documento do ano 1740 sobre o foro de Bustelos. Estamos interesados en saber cal vai ser o seu lugar no cal se deposite ese documento. Reúne dito lugar as condicións idóneas para a súa conservación? Quen vai ser a persona encargada da custodia de dito documento histórico? E cal vai ser o procedemento establecido para a súa consulta? Bueno, vale, remato a pregunta que teño un pouco máis, depois se me quere contestar ahora ben, e se quere contestar por escrito, pois tamén nos parece ben. Sobre o posible depósito nas dependencias do Seminario de Estudos do Deza, Sitos, no Pazo de Liñares, vaise crear ali un novo arquivo municipal? Vanse a trasladar a eles todos os documentos do arquivo municipal do Concello? Nada máis, estas son as nosas preguntas. Moitas gracias. Perdón. Sí, sobre o das ITV xa che digo que sí, pero depois preguntamos por escrito porque para saber onde vai ir e por que vai a un sitio ou outro. Máis preguntas? Medela ten a palabra. É unha pregunta para...
Si teñen pensado acondicionar a pista que vai de Acevedo hasta a última casa que está ali sola, porque me preguntaron e tal, hasta arriba. Vale, moi ben. Pois nada máis, era iso. Pero ti conoces ben como está aquí o camiño. Sí, bueno, pero preguntaronme, pois teño que... Ali o que tiña que había que enchalo. Sí, claro, xa lle propuxera eu tamén, pero é complicado. Non se dá nin entrado co camión. Sí. Más preguntas? Tere, ten a palabra. Bueno, eu teño un rogo. A raíz de que vostede dixo que sí que lle reconezco a súa honestidade dicindo que non tiña fondos na partida de Feiradeza, por iso as facturas se pagaban tarde, cousa que non fixo a señora concelleira, que paguen os premios do ano pasado, porque ainda están sin pagar. E iso non era un gasto que non fora previsible, porque xa se sabe que se vai dar esa cuantía económica, entonces se fixera o RC, eses premios poderían estar pagados. Pois nada, pido yo que o abonen a maior brevidade e senón que traigan o expediente de modificación para dotar de crédito esa partida. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Perdona. Sí, porque me preguntan moitos veciños, a pregunta é para o Concelleiro de Deportes, se lle consta algún tipo de actividade extraoficial, por así chamalo, dentro do que son as saunas do Lalín Arena. Digo, porque xa me preguntaron varios veciños. Se lle consta? Algún tipo de actividade extraoficial, digamos, que non é para o que están destinadas estas saunas no Lalín Arena a altas horas. Xa me preguntaron varios veciños. Nada máis. Pois, a mí non me consta. Ben, antes de rematar, no apartado de rogos e preguntas, eu quero respostarlle a pregunta que me facías ti. Teño o recorte aquí e puñame. Alba, por favor, que non acabou o pleno aínda, Paco. Ainda non acabou o pleno? Non. Vou responder. A pregunta que me facía o Xoe. Vale. Ben, dice que dicíasme ti, Lino no Faro ou na Voz, non sei en cal deles, dicía que me pedía explicacións inmediatas ao alcalde senador José Crespo tras o voto en el Senado para que la LIN deje de ingresar, palabras textuales, 1,5 millóns de euros de fondos estatales. Mira, aí contáronvos un amonsergado do partido e fixeron un relatorio, como fan todos os partidos, e distribuírono por toda España. E iso, Alba, quero dicirche que é unha auténtica falacia. Nós non íbamos a recibir 1,5 millón de euros máis por votar a favor do techo de gasto, nin de broma. Mira, cando se faga o novo orzamento que se iba a facer e que agora o PSOE decideu, porque non ten votos, unilateralmente non facelo, nese presuposto, ao ter un techo de gasto distinto, iba a haber máis aportacións para as comunidades autónomas, fundamentalmente, pero a dedo, entre comillas, para o goberno central. É dicir, iba a haber máis aportación, máis cupo para as autonomías, e para os concellos desas autonomías, pero onde diga o goberno. O resumen é tan sinxelo como que a vostede venderon unha moto no seu partido, que eu entendo que vostede non ten por que ter ese coñecemento da regla de gasto a nivel estatal, non ten por qué, pero podía preguntar, pero dicir que para a LIN viña 1,5 millón, sabe vostede que... A ver, non. Dice, mire, a ver, a palabra está recollido textualmente, dice, Alba Forno dice, tras su voto en el Senado, para que la LIN deje de ingresar, 1,5 millóns de euros, é o que está recollido. Nós, por desgracia, non íbamos recibir 1 euro máis do que nos toca do PIE, é dicir... A ver... Alba, pero non é certo, porque non íbamos ter... Non é certo, mira, se nós votáramos a favor do teito de gasto, o presuposto iba a ser distinto, pero non é que non haxa presuposto por culpa do PP, non hai presuposto por culpa do PSOE, porque o techo de gasto, ao non aprobar no Senado, aplica o teito de gasto do exercicio anterior, vale?
que é distinto, pero sabe por que votamos en contra? Non votamos en contra porque os únicos favorecidos dese presuposto que se iba a facer e que agora non se fai, con ese techo de gasto que se iba a aplicar e que agora non se aplica, os únicos favorecidos eran cataláns e vascos, sobre todo os cataláns. Porque, vamos a ver, mira, é dicir, a política municipal é unha cousa, esta é estatal, pero ti trouxeches a política estatal ao eido municipal, por eso o meu reproche é, porque ti dies que la LIN deixa de ingresar 1.500.000 euros, já é mentira. Ti crees que... Pero que ten que ver o que quera que me dé fondo, non que me dé máis capacidade de gasto, para que? Para endeudar o Concello ou que? Para que? Despois íbamos... Imagínese vostede que sea como vostede dice, e de repente nos íbamos a ter unha capacidade de endeudamento de 1,5 millón máis. Moi ben, nada máis aplicar cando estuvera en vigor eso, de repente nos pedimos 1,5 millón máis de euros de préstamo. E vostedes iban a estar a favor de eso, verdad? Pero, non se pode sorber e soplar ao mesmo tempo, é imposible. Se nos dan 1,5 millón de euros máis de capacidade de gasto e nós o ejecutamos e o gastamos, vostedes puñerían a grito no ceo. Por lo tanto, non nos fai falta máis capacidade de gasto, non fai falta máis. Entón, os argumentarios do partido, cando se apliquen ao mundo local, filtralos un pouquiño, cun colador. Sabes como facía antiguamente o café, que se lle botaba nun calcetín, botábaselle nun calcetín ou nunha media, era unha media, botábase os pozos ali e quedaba ali. Ben, remato o pleno, eu sei que con algúns de vos tiña relación con outros non, cortamos o pleno.